Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal correspondente ao xe 28 de xaneiro. En primeiro lugar, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión celebrada, que foi a do 28 de decembro de 2020. Non sei se hai algo que comentar respecto da acta, se non, dámola aprobada por unanimidade. Ben, pois queda aprobada por unanimidade. Segundo punto na orde do día é dación de contas das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión ao que todos os grupos tiveron acceso. Terceiro punto é rectificación de solicitude de subvención ao IDAE para o proxecto de ahorro e eficiencia energética en el alumbrado público Ayuntamiento de Ribadavia. Señor secretario, por favor. En relación con el programa de ayudas previstas en el Real Decreto 616/2017 de 16 de junio, aprobar la participación y aceptación expresa al procedimiento regulado por el Real Decreto 616/2017 de 16 de junio, por el que se regula la concesión directa de subvenciones a proyectos singulares de entidades locales que favorezcan el paso en la economía baja en carbono en el marco del Programa Operativo FEDER de Crecimiento Sostenible 2014-2020. Aprobar el proyecto singular subvencionable englobado en la medida 6, renovación de las instalaciones de alumbrado, iluminación y señalización exterior, título del proyecto, proyecto de ahorro y eficiencia energética en el alumbrado público Ayuntamiento de Ribadavia, por un importe subvencionable de 996.778,67 euros, ayudas solicitadas 797.430,94 euros, aportación municipal 199.357,73 euros, aprobando la dotación presupuestaria para llevar a cabo el 100% del proyecto planteado. Aprobar la memoria descriptiva de la actuación, proyecto de ahorro y eficiencia energética en el alumbrado público Ayuntamiento de Ribadavia, redactada por Sergio Rodríguez. Aprobar el compromiso de habilitar crédito suficiente para financiar la cuantía que le corresponde asumir al Ayuntamiento respecto al importe total del proyecto de ahorro y eficiencia energética en el alumbrado público Ayuntamiento de Ribadavia, en el caso de que el mismo resulte seleccionado en esta convocatoria. Comprometerse a habilitar el crédito necesario para financiar el citado proyecto por el importe total de 996.778,76 euros en caso de que el proyecto resulte seleccionado. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro el Partido Popular, resérvase para o Pleno, PSOE, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, fica dictaminada de xeito favorable. Moi ben, moitas gracias. Sí. Sí, unha cuestión antes de comenzar co punto este, porque, polo menos para o Grupo Socialista, o que vai a ser o devenir deste pleno, pois é moi importante o que vamos a tratarnos agora, non? Entón, digo isto porque o Grupo Socialista, dende logo, según cal sexa a resposta, pois nós teremos que actuar en consecuencia, polo tanto, actuaremos en consecuencia con respecto ao pleno en sí mismo ou dos puntos do propio pleno. Nós non podemos esquecer, porque nós fomos parte activa desa cuestión, e, polo tanto, e cando digo activa foi porque fomos a chamar a atención ao señor alcalde, en persoa, non andamos por detrás. Por lo tanto, para nós é fundamental que se nos aclare unha cuestión. Logo de outras, pero, dende logo, hai que facer un repaso das súas indignidades. E, por lo tanto, as súas indignidades, como digo, para nós son importantes para este pleno. Son importantes para ver que facemos neste pleno. Que facemos incluso que a posibilidade de levantarnos e irnos do mesmo. Digo porque, mire, outro día asistimos a algo que ao final lle relataremos, non? E xa lle digo que nós, en primeira persona, lle dixemos á cara. Primeiro, vostede, das moitas indignidades que fixo con unha crisis lamentable que están sufrindo os ciudadanos, xa lle temos dito moitas veces. Non é algo que sea alleo ou que todos poden comprobar neste pleno como o Grupo Socialista ten mostrado a súa indignación ca súa forma de actuar. Ca súa, non do seu goberno, ca súa. Que quede moi claro. O seu goberno é cómplice da súa, pero vostede como alcalde se comportou dunha forma indigna. Primeiro puxo unha funda como se fose un profesional do GES, do Grumir, de Protección Civil, para decirlle aos veciños, porque o fondo de todas estas cuestións non é o fin en si mesmo.
que a xente de fora pode interpretar que o mellor é algo bo, eso é o que vostede busca. Pero o fin en si mesmo non é que un alcalde se poña unha funda para poñerse a desinfectar as rúas. A tarefa dun alcalde é coordinar esa situación e que non ten que facer os profesionais que o teñen que facer, teñan o material, teñan todo a seu dispor e vostede dirixir esa cuestión. O que non ten que facer é outro tipo de cuestións. Eso non o ten que facer para que vexan os veciños o bo que é o alcalde, mira que chico que hasta coge el cubo e se pone la funda. Eso é o primeiro. Pero vostede seguiu. Despois de decirlo, seguiu e fixo, dedicouse a cantar cumpleanos. Mire, cantar cumpleanos tamén pode estar moi ben. E, ademais, os veciños tamén o felicitan. Xa lle dixemos unha vez. Pero nós lle dixemos moitas veces que este concello ten un conservatorio, ten personal máis que suficiente para cantar os cumpleanos. Ten persoas que eu lle podo relatar aquí 5 ou 6 que estarían dispostas con boa voz a cantar un cumpleanos. E vostede como alcalde faría esa mesma xestión, pero non faría unha cousa vergoñenta, que é que un alcalde non ten que facer eso. Ten que poñer eso a andar, sí, pero pode haber outras persoas que o fagan. Pero non seguiu con isto solamente. Vostede, despois de ter a incapacidade de mercar mascarillas conxuntamente ca Xunta para os nenos e nenas deste municipio, non tuvo nin siquiera, non é xa a capacidade, non tuvo nin a iniciativa, e a iniciativa foi, nomeadamente de Ribeiro en Común nun primeiro momento e despois do Partido Socialista, e nós, os grupos da oposición, fomos quen de facilitar que eso se fixera a través da aprobación deses cartos para mercar esas mascarillas. E vostede, como xa lle dixo unha vez, como Papá Noel, foi a repartir as mascarillas como se fose vostede o que os houvese mercado, como se os cartos non foran de todo. Tampouco o ten que facer un alcalde. Pero non lle faltou, non lle valeu con eso. Non, outro día, que foi vostede o ridículo de toda esta provincia e incluso de Galicia, se puxo vostede na porta, que é onde nós lle fomos a decir a vostede a cara que era un indigno, vostede se puxo na porta co listado de pacientes ou de persoas que estaban chamadas, de forma aleatoria, según os Sergas, e donde vostede, neste plenario, e que me corrixan os compañeiros, donde vostede, cando moitas veces lle temos preguntado sobre situacións sanitarias, vostede sempre dixo o mesmo, o que diga o comité clínico, o que digan os expertos. Vostede que era? O experto que se tiña que poñer na porta co listado que manda os Sergas. É función dun alcalde. Viu vostede algún alcalde de Galicia poñerse nunha porta a decirlle quen tiña que entrar e quen tiña que salir? Non o viu. Sabe por qué? Porque teñen vergonza. E vostede non a ten. E iso foi o que lle fomos a reclamar. E vostede non solamente non nos fixo nin caso, que seguiu ali todo o día, e tuvo a desfachatez de decir que era porque estaba de voluntario de protección civil. Pois mire, de voluntario de protección civil lle estuve eu moitos anos, e lle sigo estando. E sabe onde estaba eu? Donde non me veía a xente. Nos cruces, na festa de historia, nos incendios, pero detrás, non diante. Sabe? E vostede nunca estuvo. Nunca. En ningún deses sitios estuvo vostede. Que pasa? Non era concelleiro de Ribadavia? Ou solamente é hora para lucirse? Eso é unha indignidade. E os demais non o facemos e non o fixemos. Pero ademais de todo isto, lle vamos a decir unha cousa ben clara. E non las vai a respostar. Porque se non nos la vai a respostar, o vamos a decir aquí. E o vamos a quitar aquí. Vostede, ademais de todo o que relatei, e despois de ter nas mans un listado que non podía ter, que xa está eso totalmente comprobado, vostede e o teniente alcalde, ao acabar, iso xa é unha pregunta. Se fixeron as probas que sobrantes con respecto a se eran positivos ou non do COVID? Contésteme vostede esa pregunta, porque se non me contesta, yo direi eu ahora mismo. É o que temos que decirle. Conteste esa pregunta antes de empezar o pleno.
Lembrolle que ten un turno de rogos e preguntas, e no turno de rogos e preguntas pode formular as súas preguntas. Agora vamos a continuar co desenvolvemento Nos, como Grupo da orde do día do Socialista, Pleno. lle estamos exixindo que aclare si vostede, co teniente alcalde desta vila, se fixo probas cando vostede non estaba chamado para un cribado, cando vostede tiña ese listado, e se vostede é moi fácil de respostar diante dos concelleiros e concelleiras. E creo, e así yo pido aos compañeros da oposición, que se este señor non contesta a isto, me parece un tema suficientemente grave. Aquí hai alcaldes que están dimitindo por facer cousas deste tipo. E este señor, se fixo isto, non só chegou todo o que fixo, pero se fixo eso, cando houve compañeros do GES que non o fixeron, vostede ten que dimitir mañá. Vostede ten que dimitir mañá. E vostede, se quere, responde. E se non responde, xa lle digo eu por qué. Porque vostede as fixo. E se usted fixo eso, ten que dimitir mañá. E se non dimite, os grupos da oposición xa emplazamos a todos a que vostede non pode ocupar ese sitio un minuto máis. Nin dende mañá mesmo. E iso o que ten que contestar. Porque, evidentemente, non pretenderá que un alcalde que, mentras os nenos dos colexios están esperando a facerse probas, mentras as persoas que están no asilo están esperando a facerse probas, mentras hai persoas na casa que están esperando a facerse probas, vaya un alcalde e o teniente alcalde se fagan probas de forma irregular. Se vostede fixo iso, ten que dimitir. E non me mire extrañado, se vostede o fixo, diga que non. Dígame a min que non. Díganos que non. Diga que estou mentindo. Se non o dice, está claro que é verdade. E se é verdade, vostede ten que dimitir. Non vale. É que non pode pretender que aprobamos isto. Xa rematou o seu turno e vamos a continuar co desenvolvemento da orde do día. Pasamos ao punto 3, que o punto 3, rectificación de... Bueno, xa, señor secretario, xa lera os acordos, polo tanto, abrimos o debate, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, pensei que iba a empezar eu, pero bueno, escoiteite atentamente, Nacho. Boa tarde a todos os presentes e aos que nos escoitan, por suposto. Comenzamos o primeiro pleno deste ano 2021, nos que todos pensábamos que íbamos a estar mellor, e ata de agora o que vemos é que o virus segue aí e sigue a aumentar, o cal é o máis preocupante porque é moi preocupante a situación. É desolador ver Ribadavia e é moi triste, pero con eso evidentemente non se arreglan as cousas, senón que hai que tomar medidas. A comarca tamén está metida en marcha nesta subida de casos, entonces mandarlle unha aperta moi grande a todas as persoas que están padecendo o virus e que se recuperen totalmente e lamentar as pérdidas que poida haber nesta terceira onda. Eu, antes de ir ao punto 3, pois tamén quero facer referencia a algo do que acabas de nomear para non pasar por encima sin decir nada sobre este punto. Eu non estiven ali ese día, pero sí que me enterei, por suposto, porque houve vídeos e houve xente que tamén mo comentou. Eu, personalmente, lle pedín explicacións ao señor alcalde, como el sabe, personalmente. Díxenlle e transmitínlle que non me parecía, que me sorprendeu e que non me parecía correcto, e como tamén lle dixen, é como se eu me poño no cruce do colexio a dirixir o tráfico, non? Pois tamén sorprendería. Pero, bueno, vostede deu as súas explicacións, nos podemos las creer ou non, pero usted as ten. Entonces, vostede as ten. Se as quere explicar, nos tamén as escoitaremos atentamente. A min, deste cribado que se fixo, isto tampouco foi... Sorprendeume isto, a súa situación ali, pasando lista ou supuestamente mirando o que pasaba ou non pasaba, pero tamén me sorprendeu, que é o que máis me sorprendeu e o que máis me preocupa, que, aínda que o resultado foi que non saliu ningún positivo, pois os casos seguiron aumentando. Eso era o que máis me estaba preocupando a min estes días. Hoxe, afortunadamente, baixaron os casos, pero, bueno, non nos podemos relaxar. E preocupábame que eses resultados dos antíxenos que se fixeron, pois realmente son efectivos.
eu no último cribado, no primeiro que se fixera, sí que fun citada a facer unha PCR. E fun, non sei se neste caso algún membro máis da corporación foi citado e fixo por ese motivo, porque eu na anterior sí que fun citada e acudín e marchei para casa. Fun e marchei para casa. Ao mellor tamén me puden quedar ali e non quedei. Eu, como digo, outro día non puden asistir por motivos laborais. Decir que o mellor sí que sabía que preguntar se realmente ese cribado foi realmente efectivo. No aleatorio que se dice que a min, ese aleatorio que se dice, pois a veces había que mirar porque moitas familias, como pasou na outra vez, foron citadas varias persoas da mesma familia, outras quedaron sin citar nin na primeira nin na segunda. A forma de facelo, non digo que é a forma que ten de facelo Sergas, pero creo que non chega a moita xente, sobre todo de unha idade, porque non se enteran dos mensaxes ou non os len. O mellor sería, se volve a facer, que oxalá que non teñamos que facelo, pero se hai necesidade de facelo en algún outro sitio, que se poida avisar de outra maneira, pois mesmamente chamando, como se fai cando se chama dunha cita do Sergas. Ten vostede unha cita a tal sitio a tal hora, que creo que sería. Tamén me gustaría, que non sei se se pode, saber se xente que non vai, algunha é porque pasa, porque non quere ir, porque me parece tamén unha falta de responsabilidade non acudir a un cribado que se fai. Aquí non houbo tanto asentismo, pero, bueno, en Ourense foi, sobre todo de xente nova, que me parece moi triste que se faga eso. E estes dous puntos que digo son os que máis me preocupan. Vostede, se quere dar algunha explicación sobre o que pasou, pois, o que digo, escoitarémola atentamente. E sobre o punto 3, vamos a cambiar totalmente de tema. Pois o que dixen xa en comisións, que me parece moi ben o do aforro enerxético. Sabemos que está o Renco financiada coa Unión Europea e que a Unión Europea tamén fai fincapé en reducir o consumo e apostar para as enerxías renovables, que tamén é bo. E esperamos que nestes casos, como sucede en outros, incluso na agricultura e outras cousas, que familias moi adineradas reciben cartos que ao mellor lle fan falta a outra xente, pois esperemos que aquí non suceda o mesmo e que non se beneficien sempre os mesmos, que despois nunha moción que tamén traemos sobre isto explicaremos máis profundamente. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Nos varias cuestións que neste punto 3 están abordando, tiñamos pensado abordalas noutro punto, pero a cuestión é de suficiente calado como para, como ben dixo a compañera do BNG, non deixar pasar a cuestión. Nos parece grave o que comentou o portavoz do Partido Socialista. Nos parece, ademais, grave tamén a resposta do señor alcalde de non querer abordar a cuestión. Sabemos que este non é o punto, pero a cuestión é de suficiente calado como para dar unha resposta xa no momento. E nos preocupa que non se queira dar, claro, porque evidentemente é un indicio claro de recoñecemento da cuestión. Agardamos que non sea así e agardamos, sobre todo, en aras de buscar ou de defender a imaxe que todos e todas debemos de defender de Ribadavia, que saliu bastante danada, polo menos así o manifestou Ribeiro en Común, saliu bastante danada no venres pasado, cando concellos análogos a Ribadavia, podo entendelo no caso de concellos de menor tamaño, onde casi non hai grupos de emerxencia, onde o mellor o Sergas, porque está facendo outros operativos, non dá chegado con personal, pero no Concello de Ribadavia, na Ribadavia, polo menos que eu quero, desde logo creo que as institucións temos que ter outro nivel, máis aínda se cabe a alcaldía debería ter outro nivel e estar por riba deses populismos e esas demagoxias.
máis alá diso, nós tamén consideramos e registramos escritos ao Sergas esta semana, varios, ademais, 3. Un deles pedíamos unha resposta como é posible que dereitos tan persoais e tan privados, o propio Sergas, que é quen os ten que amparar e os ten que protexer, non o fixera. A nós isto nos parece grave. Podemos buscar culpabilidade nos recortes ou na falta de persoal que o presidente Feijóo, que ainda onte en sede parlamentaria se atrevía a pretender dar leccións, a atacar outras institucións coa que está sufrindo, coa que estamos sufrindo todos e todas nesta pandemia, no lugar de buscar esa colaboración con outras administracións, tamén co Goberno do Estado, o que busca é confrontar e a pretender a leccionar. E a realidade, todos temos, eu creo que seres queridos ou amigos ou conocidos traballando nos Sergas, e eu creo que a realidade que eles nos transmiten non é a que vemos na televisión de Galicia e tampouco é a que vemos en protocolos tan importantes como son os cribados, donde vemos que non hai personal para atender, como si pasou, creo que recordades todos e todas, no primer cribado, por certo, de PCR en Ribadavia, en novembro, donde quen atendía as listas e quen daba, por suposto, paso a este proceso tan importante era persoal dos Sergas. Non aconteceu así. Polo tanto, para nós evidentemente, lle pedimos responsabilidades aos Sergas tamén e o fixemos tamén por escrito. Para nós isto, desde logo, nos ten que ser aclarado por parte dos Sergas. E cando digo Sergas, digo dos responsables políticos dos Sergas. E, por suposto, tamén pedimos explicacións porque todas as probas foron probas de antíxenos en Ribadavia. Case Ribadavia como conexiño de Indias, cando víamos que outros municipios, como moito, era o 50%, non? Uns 50% PCR e 50% antíxenos. E o decimos fundamentalmente porque todos supoño que temos acceso a médicos e a enfermeiros de confianza que nos dicen que os antíxenos son probas recomendadas para xente con síntomas, para persoas con síntomas. E, ademais, nos 5 primeiros días, según indican. Por consiguiente, perden o seu efecto, polo menos o seu obxectivo, cando estamos a falar de persoas sin síntomas. Nos tamén pedimos explicacións aos Sergas. E todo eso nos consideramos que, como institución, deberíamos ter esta información. Nos, polo menos como grupo, non o temos, supoño que os demais grupos tampouco, o digo porque esta información é materia de xunta de portavoces. Xunta de portavoces que o alcalde se nega a convocar desde fai demasiado tempo. A pesar, polo menos nós o temos solicitado, supoño que os demais grupos tamén. Isto e outras moitas cousas da xestión, como moi ben explicitou Nacho, como tamén dixo moi ben Maite, son cuestións a mellorar. E desde o noso punto de vista, no Concello e sobre todo o alcalde ten moito que mellorar. Abordarémolo despois, porque hai máis tempo no pleno para abordar esta cuestión. Volvo a decir que nós teñamos pensado abordar este tema, porque é un tema que lle preocupa a sociedade, nos preocupa a nós como parte da sociedade, pero tamén somos representantes da sociedade e é o que nos demandan. Nos demandan información e é moi frustrante e, desde logo, eu creo que non axuda porque a veciñanza o que está pedindo é a máxima unidade posible para abordar desde as administracións esta crise, non axuda que a ampla maioría deste pleno non teña ningunha información e estea solo bloqueada e centralizada nunha única persoa. E cando se pide información non se dá. E isto pasou reiteradas veces e sigue pasando. Hoxe mesmo preguntábamos, onte mesmo preguntábamos se había algún caso de persoal municipal afectado por COVID. Nós non temos esta información en sede municipal. Tamén o acabamos de preguntar. Por conseguinte, nos consideramos que se nos falta información e que se nos falta a nosa función, que estamos obrigados a ter e a obter información por parte da alcaldía que non temos. En todo caso, como digo, hai moito máis tempo para abordar estas cuestións. A nós nos gustaría que desde a alcaldía se respondera ás preguntas ás que foi aludido, fundamentalmente porque nos parece unha cuestión grave, donde a imaxe de Ribadavia, de ser certo, igual que saiu perxudicado o venres, volvería outra vez a
poñerse en exposición e creemos, desde Ribeiro en Común, que é unha cuestión a protexer. Máis alá dos intereses partidistas e persoais que cada un teña e da estrategia que cada un teña, desde logo Ribadavia está por encima deses intereses. Polo menos, isto é a nosa forma de ver as cousas. Respecto ao punto 3, consideramos que pode ser unha boa acción, unha boa solicitude, esta solicitude de subvención. O que sí nos gusta e vemos necesario chamar a atención é que a parte proporcional que o Concello ten que abordar é sustancial, co cal, visto e coñecendo os orzamentos anteriores, porque este orzamento aínda non nos foi presentado aos grupos e nese sentido nos traemos unha moción ao respecto, consideramos que é unha cifra, unha inversión importante. Non é un gasto, porque evidentemente sería unha inversión, algo positivo a medio e longo prazo, pero sería unha cifra interesante que creo que o Concello ahora mesmo non podría abordar e que desde logo habería que buscar mecanismos para conseguilos e tamén a través da colaboración de outras administracións. Non sei se ese é o caso, oxalá. En todo caso, gracias pola atención, non continuo máis. Continuaremos o tema máis adiante. Si nos gustaría a Ribeiro en Común que se nos respondera ou que o alcalde respondera a cuestión. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o grupo. Gracias. Simplemente, como xa explicamos en comisión, é un mero trámite administrativo que nos piden desde a do IDAE. Basicamente consiste, como explicou o secretario, en aprobar o proxecto e comprometernos a habilitar crédito suficiente para levar a cabo a obra no caso de que sexamos que se nos conceda. Polo tanto, basicamente nada máis. Efectivamente, como ben dice Brais, no caso de que non la concedan, moi raro que sexamos capaces de chegar a esta cuantía, co que intentaremos buscar colaboración en outras administracións. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar a votación, pero antes, e xa por zanjar o tema, porque eu, miren, creo que este pleno municipal é un lugar onde se veñen a dirimir cuestións concretas dentro dun orde do día para resolver problemas que afectan o noso día a día dos veciños e que non é un lugar para efectuar ningún tipo de xuicios sumarísimos. Os xuicios sumarísimos ou este tipo de cuestións, se queren efectualas, saben perfectamente onde poden facelo. E eu non vou contribuir a circos nin a alimentar os argumentos que pretenden. Estou no meu turno, no meu uso da palabra. Eu dirixo o debate. Bueno, ten un segundo turno, pois segundo turno e sobre a cuestión en concreto que debate que é o punto 3 e posteriormente pasaremos. Sobre o punto 3 non preciso decir nada, sí que xa mencionei en comisións que me parecía unha obra dunha envergadura importante, como acaba de mencionar, e nada máis. Pero sí que me gustaría que poidera rematar de falar. Yo pido, por favor. Ribeiro en Común? Non queremos segundo turno, non, gracias. Grazas. Grupo Socialista? Nós sí que queremos segundo turno. Primeiro, para falar do punto en si mesmo que non falamos, precisamente, por eso. No, mal feito, aínda por riba, era o que me faltaba por aguantar. Mal feito que fai o Grupo Socialista, mal feito é que fai vostede. Vale? A indignidade que somete a este plenario é vergonzosa. E este Concello. O sea, que non veña aquí, aínda por riba, dicindo mal feito. Era o que nos facía falta. Mire, nós íbamos a apoiar este punto. Vostede, concelleira, é unha das grandes perxudicadas do alcalde. Xa yo teño dito outras veces, do seu propio compañeiro. Porque vostede, como temos manifestado moitas veces públicamente, vostede é unha persona traballadora e que lle quita tempo de onde non o ten. E vostede ten feito moito por este Concello. Cousa que me hubiera gustado a min que se hubiera dito de moitos compañeros meus dende o Partido Popular, pero eu son capaz de decirlo. Pero sabe quen lle fai a vostede un flaco favor? Ese señor que está aí. Sabe por qué? Porque non axuda. Non axuda absolutamente en nada.
sempre a deixa aos pés dos cabalos. E despois o veremos, porque vostede tamén é titular de Facenda. E seguramente vostede tiña a intención de haber levado o orzamento. E seguramente tiña vostede a intención de haber consensuado o orzamento con nós. E non o fixo. Sabe por qué? Porque ese señor se dedica a outra cousa. E ainda encima nos dice a nós que facemos malas cousas. Entón, nós sí que vamos a aprobar ese punto. Claro que vamos a aprobar ese punto, porque somos quen de aprobar ese e moitos máis, como levamos feito un ano e medio. Porque, claro, o que quere transmitir este señor ahora é victimizarse. Pero é que a realidade da cuestión é que nós levamos apoiado a un grupo de goberno en minoría toda esta legislatura, aprobándolle ou facilitando dous orzamentos, facilitando todas as modificacións que traen vostedes e facilitando os proxectos que traen, moitas veces incluso sin explicalos. Xa digo, non por culpa de vostede, señora portavoz e señora concelleira de Facenda, sino por culpa dese señor. E agora que se explique, pero xa se explicou dabondo antes. Eu, se vostede o que vai a contestar é que vayamos ao xulgado, non se preocupe, que non fai falta nin que vayamos ao xulgado. Vostede, se está dicindo que vayamos ao xulgado, xa está dicindo claramente o que nós sabemos que fixo vostede, que é facerse cousas que non podía facerse. É o que vostede está afirmando. Porque eu, se fora alcalde, e tuvera a conciencia tranquila, cousa que vostede non ten, claro, eu diría claramente, xa lle diría que o mellor o que iría ao xulgado seríamos os demais. Vale, claro. No, pero eu estoulle preguntando a vostede se vostede fixo unha cousa e vostede non responde. Polo tanto, vostede o que ten é que respondernos. Vale? Porque non vimos aquí a facer xuicios. Vimos a preguntarlle cuestións que creo que quedaron claras. Ou vostede non estaba na entrada da porta co listado que lle entregou os Sergas. Ou eso non o viron os veciños. Vale? É que, ao mellor, vostede me vai dicir a min que non estaban. Bueno, pois vostede lle fixemos outra pregunta que era se ao acabar esta cuestión vostedes se fixeron a proba. Eso é o único que ten que respostar. Nada máis. E remato cunha cousa, mire. Decía o portavoz de Ribeiro en Común, a veciñanza pide unidade. Claro que pide unidade, pero unidade é recíproca. E vostede unidade? Ninguna. Con esas actuacións? Ninguna. Que unidade plantexa vostede? Vostede ten que estar nesa situación cando se fai un cribado? Claro que sí. Xa lle digo eu. Ten que estar ali o alcalde? Por suposto. Teñen que estar membros da corporación? Por suposto. Teñen que revisar que todo operativo este ben? Por suposto. Pero tense que vostede poñer na porta. Intimidando incluso a moitos veciños. Sí, non bote as mans á cabeza. Hai veciños que non entenden por que o alcalde ten que estar tomándolle os datos para entrar. Non sei de que se sorprende. Ou vostede, se fora o que estuvera aquí sentado, lle parecería ben que eu, anteriormente, cando fun alcalde, estuvera tomando os datos dos veciños nunha situación desas. A calquera dos meus compañeros lle hubiera gustado, dos que están na corporación. Decídeo sinceramente. Non. É máis, se me hubiera colgado, e digo colgado, en sentido figurado, na plaza pública. E non solamente da dereita, Eso se chama caciquear. E é así de claro. E non se pode defender. Polo tanto, a unidade non é esa. Esa non é unidade. Unidade, cando vostede colle e se dedica a practicar a indignidade. Sabe o que hai que ser? Exemplarizantes ca sociedade. Se vostede fixo a proba, que é o que lle estamos preguntando, non é exemplarizante, entón terá que dimitir. Iso é o que ten que aclararlle. Os ciudadanos e as ciudadanas que están na casa esperando por ela. Os ciudadanos e ciudadanos que estuveron a través das redes sociales preguntándose se a podían facer. E se vostede a fixo, cando non lle correspondía, é o que lle estou preguntando, non lle estou afirmando. Usted ten o fácil, sí ou non? É tan fácil como contestar a este plenario. Este plenario non é, como dice vostede, un xuicio ou un tema de ir ao xulgado. Non, este plenario ten que contestar sobre unha cuestión que era unha cuestión municipal. Home, non, como que non? Home,
Vostede é o alcalde e lle estamos preguntando sobre unha cuestión que supoño que todos teremos dereito a saber. Ah, non? Bueno, pois que sepan os veciños que me escoitan que o señor alcalde non quere contestar si el se fixo a proba irregularmente cando os demais veciños non a podían facer. Vostede non me quere contestar a eso. Vale, pois se non me contesta xa está contestado. Moitas gracias. Estado, me gustaría que dixera cal é a resposta que vostede interpreta. Ah, perfecto, pois xa está. Moi ben, pasamos a votación entonces. Votos a favor do punto número 3. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a continuación ao punto número 4, que é a aprobación inicial se procede do expediente de modificación de crédito 1/2021. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de xaneiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 1/2021 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito de acordo co seguinte resumo por capítulos. Partida orzamentaria 634.00.459, consignación anterior 0, aumento que se propón 3.678,40, total 23.799,24, fins adquisición de vehículos para servicios municipais. Para financiar los créditos señalados no apartado anterior, partida orzamentaria 133.120.03, 133.120.06, 133.120.09, total disminución que se propón 3.678,40. Que se expoña este expediente ao público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia de Ourense por un plazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá un plazo un mes para resolverlas. Sometido a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Partido Popular, resérvanse para o Pleno, PSOE, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, fica dictaminada de xeito favorable. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Non sei se queren os grupos intervir sobre esta cuestión. Non? Sí, vale, pois BNG en primeiro lugar, si quere comentar algo. Nada, simplemente, bueno, que se nos explicou que era para a adquisición deste vehículo municipal. Xa dixemos que se facía falta e eles pensaban, sobre todo a persoa que os van a utilizar, que serán os traballadores, pois que non nos íbamos a opoñer, por suposto. E para non alargarme máis, por favor, eu pedinlle antes que seguira coa explicación que estaba dando, que non rematou, se non lle importa. Por favor, remate. Ribeiro en Común. Sumo unha petición da compañera do BNG de que dé a explicación e nos pedimos a palabra para neste punto mencionar e recordar e tamén explicarlle a xente. Trataríase da adquisición dun novo vehículo para o Concello, un vehículo de segunda mão, que parece que é unha boa oportunidade, pero que nós tamén ao mesmo tempo pedimos un informe máis detallado, unha información máis detallada sobre a cuestión. Pedímola fai unha semana, ainda non se nos dixo. Mais alá dixo, bueno, agardemos que salga ben, estamos seguros que así será, ou eso polo menos agardamos, pero creo que, ainda que é totalmente legal, creemos que o proceder debería ser un pouco máis profesionalizado respecto á cuestión técnica, falo. En todo caso, nos parece ben, se é unha boa oportunidade está ben aproveitalo e veremos se despois non nos arrepentimos. En todo caso, nos vamos a abster e desear o mellor, claro. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Nos vámonos a abster. Ben, gracias, Grupo Popular. Nada. Ben, pois pasamos á votación do punto. Votos a favor. 5 votos a favor, votos en contra. Non hai, abstencións, 8 abstencións, queda, polo tanto, aprobado o punto 4. Pasamos agora ao punto 5, que a aprobación se procede da convocatoria e bases do Premio de Teatro Abrente. Señor secretario, por favor. A
A Comisión de Cultura, Enoturismo e Termalismo, na súa sesión de 21 de xaneiro de 2020, adoptou o seguinte ditame: aprobar a convocatoria da 16ª edición do Premio Abrente para textos teatrais e as correlativas bases coa redacción que figura no expediente. Sometida a votación a proposta, tese seguinte resultado: votos a prol, Partido Popular, Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PSOE, Bloque Nacionalista Galego, fica dictaminada de xeito favorable. Moi ben, moitas grazas. Bloque Nacionalista Galego. Bueno, grazas. Por suposto, imos a votar a favor. Eu quería decir neste punto moi brevemente que, o sector cultural tamén se está vendo moi afectado por culpa do coronavirus, de que está pasando, con espectáculos prácticamente casi inexistentes. Chegado a este punto, poñéndome a recapitular, cando estábamos decidindo se facer a MIT ou que se celebrara ou non se celebrara, vénseme así a cabeza que foi, a pesar de moitas críticas que se tuvo, de sí ou se non, que a xente non estaba segura, que volvo a decir que creo que foi un éxito, que foi unha boa decisión que tomamos nese momento conxuntamente, e que oxalá se poida volver a celebrar coa mesma medida de seguridade e co mesmo resultado, porque que se sepa non saiu ningún contaxiado desa MIT e, por suposto, o sector cultural que tamén está en agonía, como outros tantos. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Ribeiro en Común. Ben, nos, como xa dixemos en comisión, vamos a votar a favor. Nos, desde logo, non vamos a entrar se as autoridades sanitarias deciden esta cuestión. É un tema difícil, tamén para a cultura. Concordo con Maite que foi un acerto manter a MIT, pero ao mesmo tempo nos, desde logo, non vamos a poñer en cuestión se a Xunta decide pechar a cultura, decir, pechar bibliotecas. A nos, desde logo, nos gustaría que se abordara de outra maneira esta crise, pero a situación en Galicia, igual que en Ribadavia, ainda que creo que hoxe é unha boa noticia de que baixamos bastante, ainda sendo números preocupantes, creemos que, ao fin e ao cabo, as administracións deben tomar medidas sanitarias, non? A veces con moita dificultade. O que si votamos en falta, quizáis, é un criterio máis coherente, non? Porque pecha uns sectores e outros non, porque se culpabiliza case con estas medidas a uns sectores e a outros non. Creemos que se debería ser máis congruente nesas medidas e tratar a todos os sectores por iguais. Neso sí que, desde logo, o teremos e o temos que poñer en cuestión. Pero máis alá diso, o que lle toca ás administracións, ademais de pechar sectores económicos, porque a cultura tamén é economía, a hostelería, etc., o abordamos na nosa moción, tamén toca tomar medidas e tomar decisións, e o que significa é aprobar políticas públicas con orzamentos para solventar, para minimizar, máis ben, porque todos e todas sabemos que a situación é tan grave que unha axuda non vai a resolver o problema, pero cando menos pode salvar moitos proxectos empresariais. Nos reiteramos que vamos a votar a favor e desde logo desexamos o mellor futuro a MIT para este 2021, que quizáis na edición anterior todos pensábamos que a 2021 iba a ser moi tranquila ou iba a ser normal. Creemos que a normalidade vai a tardar en vir e oxalá sea o máis normal e o máis tranquila posible. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Grupo Socialista. Aquí se podíamos entrar en outros debates que non teñen nada que ver co espírito. O espírito da aprobación é da convocatoria das bases do Premio de Teatro Abrente e nós, polo tanto, eso vamos a aprobar. Votamos a favor. Moi ben. Entendo que queda aprobado por unanimidade. Pois queda aprobado, polo tanto, por unanimidade. Pasamos ao punto 6, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia teña urxentemente orzamentos propios para afrontar a crise e reclamar a Xunta transferencias para axudas aos sectores máis afectados pola crise. Señor secretario, por favor.
A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de xaneiro de 2021, adoptou o seguinte ditame. Primeiro, que o Concello de Ribadavia elabore, consensúe e aprobe con urxencia un orzamento municipal para facerlle fronte á crise social e económica que afecta de cheo a sociedade ribadaviense derivada das restriccións e da crise sanitaria mundial. Segundo, que o Concello de Ribadavia acorde reclamarlle a Xunta de Galicia a transferencia inmediata de fondos a todos os concellos galegos para que sexan os concellos os que repartan as axudas aos sectores máis afectados pola pandemia de COVID-19. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno, PP, Bloque Nacionalista Galego, fica dictaminada de xeito favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente, Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas. Ben, o propio título indica, e así o explicamos xa nas comisións, indica que hai dúas mocións nunha, ou por menos dous obxectivos nesta mesma moción, non? Por un lado, chamamos a atención que, a pesar de en novembro, en decembro e agora en xaneiro, se nos dixo por activa e por pasiva que íbamos a ter un borrador de orzamentos, que íbamos a tomar medidas con premura. Bueno, nada disto aconteceu neste Concello e, polo tanto, Ribeiro en Común chama a atención e fai forza e trae esta problemática a este pleno para, desde logo, para poñela na primeira liña. E, en segundo lugar, evidentemente, nos creemos que a Xunta, e isto que lle reclamamos con esta proposta de moción, reclamarlle a Xunta a transferencia das axudas para sectores máis afectados pola crise. Vímolo en 2020, fundamentalmente, e falo do Concello de Ribadavia, como moi ben dixo o portavoz do PSOE, foi a oposición a que tomou a iniciativa desde o primeiro momento, entre abril e maio. Foi a oposición, por suposto, por cuestión cuantitativa, quen facilitou e quen aprobou as súas propias propostas, incluso facendo moita forza no pleno de maio. E a cuestión é que, a pesar de todo isto, tuvemos que agardar case ao final de ano, a finais do mes de novembro, para que gran parte desas medidas foran implementadas polo Goberno. É dicir, o Pleno fai os seus deberes, a oposición e os grupos municipais facemos os nosos deberes, e máis, facemos máis dos nosos deberes, cumplimos escrupulosamente coa necesidade que teñen os nosos veciños de traer aquí propostas en positivo e para que este Concello faga cousas a favor da veciñanza, e que non fai os seus deberes foi o Goberno, que case, e por certo, perxudicando cuantitativamente, evidentemente, solo pudo haber gastos en algunhas axudas, por exemplo, unha adquisición e bonos de mes e medio, porque, evidentemente, se intentou implementar moi tarde. Desde o noso punto de vista, ademais, hubo tamén partidas pensadas e aprobadas neste pleno para axudar sociais, para abordar esta crise, que foron destinadas a outras cuestións. E isto a nós tampouco nos parece de recibo, e o volvo a decir, o Pleno fai o seu traballo e o Goberno non o fai, ou polo menos non consulta certos cambios. E, ademais, hubo un intento tamén, e, por certo, un intento como fai sempre o valtarismo sociolóxico e o valtarismo político, de intentar utilizar certos resortes, chamaríamos ya así, porque as asociacións son moi plurais en Ribadavia, afortunadamente, e a pesar do que lle pese algún, son moi plurais. Se intentou utilizar algún resorte para atacar a oposición política e partidistamente, justamente por esta cuestión das axudas. Cando todos e todas tiñamos o consenso de que aquí o diñeiro neste final de ano e, por consiguiente, por desgraza, en plena terceira onda, Ribeiro en Común o di con claridade, hai que priorizar o diñeiro para quen está sufrindo máis esta crise. Ben, pois intentou culpabilizar novamente a oposición, facendo e utilizando unha institución que debe ser sagrada e debe ser de todos para facer loita partidista no peor momento que está pasando a sociedade de Ribadavia desde fai moitos anos. Non hai altura de miras, non o hai xenerosidade, non hai empatía. Eu, desde logo, polo menos Ribeiro en Común, analizámoslo así, e non a vemos por parte do Goberno.
Se lle ofreceu constantemente axuda, se lle deu a mau constantemente en este duro 2020. E esa mau que ofrecemos, non só o Reviron Común, sino todos os grupos da oposición, foi constantemente mordida. E desde logo, temos que dicilo e temos que denuncialo así. E, ademais, non é unha opinión subxectiva. Podemos adxectivar subxectivamente, pero hai tamén feitos obxectivos que non hai lugar a valoración. Unha delas son as propias actas do Pleno e das institucións e das xuntas de portavoces, onde constantemente, incluso nos peores momentos, como cando foi a cuestión, o grave problema que sucedeu no asilo, aí a oposición estivo facendo propostas constantes e averiguando e buscando información constantemente. E moitas veces, incluso contra a barreira de silencio e de oscuridade que ten construída o actual alcalde. Nós, desde logo, creemos que o que toca é justamente facer o contrario. Aglutinar máis forzas, aglutinar máis apoios para ser un concello máis forte e adoptar medidas con máis contundencia e pensadas, sobre todo, para a xente que máis o necesita e que máis está mirando para os concellos. E o volvo a decir, os concellos tamén, é certo, somos moi modestos, e o de Ribadavia o é. E facemos, e desde logo a oposición así o fixo, unha batería de medidas moi importante, eu creo que algunhas moi boas, que foron copiadas en outras institucións, pero o problema que temos é orzamentario. E onde está o diñeiro, ademais de fondos importantes, está na Xunta de Galicia. E que nos atopamos na Xunta de Galicia? Pois barreiras, lentitude ou simplemente confrontación con outras administracións. Ou confrontan coas deputacións provinciais que non controlan, ou confrontan con concellos grandes que non controlan, ou confrontan con o goberno do Estado. Na peor crise tamén dos últimos tempos que está pasando Galicia, o presidente do suposto goberno galego dedícase a confrontar con outras administracións. Eu podo entender, e todo o mundo pode entender, que poida haber diferencias á forma de xestionar, na forma e en medidas políticas, porque somos partidos diferentes. Pero haberá que atopar un mínimo común para abordar cuestións trascendentais para a sociedade. A Xunta de Galicia non sabe o que é isto. Non sabe o que é isto e, ademais, tampouco exerce esa colaboración cos concellos. Nos por eso reclamamos a Xunta de Galicia e agardamos que este pleno así o faga como representantes de Ribadavia, que se transfiran esas axudas e que sean os concellos e que sea o Concello de Ribadavia quen as xestione. Porque nós, aquí, o Concello, todos, os 13, ademais, non foi falta estar no goberno para isto, sabemos mellor que ninguén, sabemos moito mellor que Feijóo cales son as verdadeiras necesidades de Ribadavia. E dos nosos veciños, e dos nosos autónomos, e dos nosos hosteleiros que teñen os negocios pechados e levan demasiado tempo soportando as ocurrencias de Feijóo e do seu suposto comité, casi volcándolles toda a responsabilidade á hostelería. Cando sabemos, e as probas cuantitativas, aínda non hubo un dato técnico que nos dixera que por culpa de los bares se multiplicou el virus. Ningún, eu non coñezo ese estudo. Outra cousa é que hai que tomar medidas. Hai que tomar medidas. E aquí en Ribadavia, deso tampouco sabemos. Porque non se lle manda, e a Policía Local me consta que estaría disposta a facelo moito máis, porque non se lle mandou a Policía Local facer o magnífico traballo que está facendo estes días. Estámoslo vendo todos e todas. A Policía Local está facendo o que tiña que estar facendo na anterior ola, e non a fixo. O fixo só a Guardia Civil. E a Policía Local e a Guardia Civil colaboran e sempre fan unha labor de coordinación perfecta, polo menos en Ribadavia falo. E con grandes aglomeracións de xente, teño unha experiencia moi importante de coordinación en seguridade, temos unha moi boa Policía Local, porque o seu xefe, que é o alcalde, non fixo esa petición de xusto o que están facendo agora, estes días, é o que teña que ter feito na anterior ola. Pregunto, Nos creemos que non se tomou con suficiente relevancia esta cuestión. E insisto, porque estos son cuestións importantes. Que quede claro, ningún político é culpable do contagio. Ningún.
e menos o alcalde de Ribadavia. Por qué? Porque isto é algo que lle afecta a todo o mundo. Pero, ademais, a toda Galicia, vemos concellos e comarcas semellantes a nós e veciños que tamén están moi afectados de todas as cores políticas e non se pode facer responsable desta crise tan profunda a ningún político ou a ninguna institución. Isto que quede claro, nós non xogamos nin a demagoxia, outros sí, outros como o binomio PP-Vox xogan a eso. Nós creemos que non. Podemos creer insuficientes as medidas de Feijóo, creemos que son insuficientes, pero desde logo non é o culpable de que se contaxe a xente. Vale, isto que quede claro, nós non culpamos a ninguna administración de toda Galicia e menos o noso concello. Pero creemos que se pode facer moito máis se non se fai. E creemos que o mellor poderíamos ter evitado situacións que perxudicaron e non se fixo. E isto é a nosa percepción. E o decimos con toda humildade, fundamentalmente para abordar a terceira onda na que estamos e os tempos difíciles que parece que van a vir. Falo de seguridade. Pero, evidentemente, o Concello, coas súas limitacións, non pode facer moito máis en seguridade. Se non colabora e se a Garda Civil, que me consta que o fai, polo menos aos veciños que falan con nós, e o que nós mesmos vemos, creemos que están facendo unha labor boa en ese sentido. Pero este Concello, a súa actividade principal non é esa, non é a vigilancia. É arroupar e protexer aos seus veciños. E, desde logo, creemos que neste 2021, igual que dixemos no 2020, hai certas obras que van a sobrar. Non é que sobren, porque todas son necesarias, pero que non son prioritarias. O dixemos naquel pleno na que se debatiu si había que darlle a unha entidade 27.500 euros. Nós creemos que esa entidade merece ese diñeiro e máis. E máis. E oxalá se lle pudera dar. Pero, ademais, é que é o curioso, é que é a administración da Deputación Provincial quen lle retira esa subvención. Institución na que está o actual alcalde. No seu goberno, quero dicir. Creemos que a Deputación ten mecanismos para amparar iso. O pedimos reiteradas veces. E creemos que é moi duro dicirlle a unha asociación que non se lle pode dar esa cantidade. Quizás outras se lles podía dar. Quizás noutro momento, ou quizás máis adiante, se lle poida dar. Quizás. Pero nos consideramos que hai outras prioridades. Igual que non consideramos pertinente, ou polo menos prioritario, que se realice un plan provincial na Rúa Piñeira neste momento. E fomos os que defendimos que esa obra se podía facer e se debía facer. Pero quizás hai que deixalo un pouco máis para adiante. Nos é o que consideramos. E, claro, se me escoito mellor alguén da Rúa Piñeiral, pois non lle parece ben o que estou dicindo. Pode ser lóxico. E, ademais, lle pode parecer incongruente porque diga pero que se vostede o propuxo, foi Ribeiro en Común quen propuxo esa intervención, e eu direi, sí, é certo, pero que non había coronavirus. E que non había os problemas que temos, excepcionais que temos agora. Por eso, nos consideramos que nestes orzamentos 2021 debe abordarse esas prioridades. E debe facerse, ademais, coa maior maioría posible, coa maior fortaleza e de apoios posible. E oxalá sea por consenso, que eu creo e nos creemos que o que, como mínimo, hai que intentar. E insistimos, neste momento hai ERTES. É certo que algúns tardan en cobrar ou algún ainda está esperando, pero se non chega a haber ERTES, estaríamos nunha crise insuperable. Estaríamos nunha crise imposible de superar. Eso sí, non sabemos desde o Concello de Ribadavia se vai habelos sempre. Este é o problema, porque vai haber un momento que isto vai a colapsar. E hai que empezar a tomar medidas. Non nos corresponde a nós, evidentemente. Lle corresponde ao Goberno de Estado e, sobre todo, en esta materia tamén á Xunta. E falo, nesta materia me refiro a fomento de emprego e plan de inserción laboral. E tamén a nós, como Concello, cando perdemos un obradoiro de emprego, cando perdemos un obradoiro de emprego, cando ese plan está planteado polo noso grupo ao principio da legislatura e aínda nada se fixo. Porque, ademais de autónomos e hosteleiros, tamén hai parados en Ribadavia. Insisto, tamén pedimos ese bono social para parados. Creemos que funcionaron ben estas propostas que Ribeiro en Común propuxo en maio.
a pesar de ser implementadas tarde, e creemos que hai que reeditalas en 2021 porque o problema non se foi. Creemos, ademais, que ese pago de facturas de primeira necesidade hai que ampliálo tamén, hai que ampliar ao público o que chega. Luz, auga e aluguer. Porque moitas veces, se tes unha previsión de gasto, evidentemente, quizáis lle poder subir un pouco máis a calefacción e que ningunha familia de Ribadavia pase frío no duro inverno que tivemos e que aínda estamos en el. Algúns con fillos e fillas, que pensen os políticos desta corporación niso. Que hai xente que non pode encender a calefacción tanto e todo o tempo que lle gustaría. Eso é durísimo, Isto non son fotitos nin propaganda. Isto é a vida real. Eso é durísimo. Creemos que o Concello ten que chegar a máis xente e facer esa previsión para que ninguén quede sin calefacción. E volvemos a decir, creemos que funcionou ben o bono comercio, podense mellorar cousas, eso sempre, a mellora sempre é importante, pero debe ser reeditar. O mesmo que das axudas a autónomos e PEMES e tamén as axudas a hostelería. Vemos que siguen sendo grandes damnificados, o comercio se recorta, os bares se pechan, creemos desde logo que hai que tomar máis medidas nos orzamentos, é o crucial, pero ademais de outros incentivos e outras melloras. Creemos ademais que hai que comprar máscaras para os que menos teñen. Feijóo, despois de repartir, onte no Parlamento, de repartir nos centros de ensino máscaras de escaso valor ou de escasa enxeñería, diría eu, sanitaria, pretendeu desde o Parlamento unha vez máis aleccionar e reclamar máscaras FFP2 para sitios pechados. Deduzco que os colexios son os sitios pechados. Deduzco, para Feijóo, que os colexios son un sitio pechado. Ou para o transporte escolar. Transporte escolar que non se reforzou en Ribadavia, por certo, a pesar de telo pedido o Ribeiro en Común. Non pode pretender, desde logo, creo que non é altura de miras, nin nivel ético o do Partido Popular de Galicia cando fai este tipo de accións. Non se pode permitir. Feijóo claro que pode colaborar con isto. Pode colaborar con isto. Pode colaborar cos concellos. Nos estamos pedindo que se axude desde os concellos xustamente aos colexios. E aquí o que se fixo unha proposta novamente da oposición, o que aproveitou é o alcalde para facer esa foto coa entrega de máscaras. Unha cuestión que nos xa censuramos e que volvemos a censurar. Creemos que os políticos estamos para outra cousa. Está ben e nos agradecemos que o goberno actual faga e executa a medida que propón a oposición. O que podería ser unha cuestión de parabéns se convirte en un aproveitamento dunha desgraza humana para facerse unha foto. Desde o noso punto de vista e desde a nosa ética. Desde logo o diñeiro non é do político de turno, o diñeiro dos ribadavienses. E aquí neste foro, ademais, aproveitamos para simplemente tomar medidas que nos reclaman. Outros o aproveitan para facer campaña e nos eso o censuramos. Pero, a pesar de todo, seguimos insistindo nesta cuestión. Porque nos chegan e porque, evidentemente, se a cidadanía ten máis máscaras e ten máis acceso a elas, non só a baixada do IBE, que é unha cuestión sustancial e que España xa chegou tarde, como casi sempre chega tarde, polo menos respecto a outros países cercanos ao noso, a Galicia, consideramos que, desde logo, os concellos tamén, justamente nesa situación dun IBE tan elevado, ou polo menos tan elevado para o momento actual, consideramos que temos que estar aí. E o mesmo diríamos do sistema de purificacións de aire, unha telenovela que reflexa moi ben o que foi este ano. Aquí neste pleno se aproba unha cuestión que os grupos da oposición traemos, ademais o traen tanto o BNG como o Ribeiro en Común, o traen ademais porque tamén as AMPAs o están pedindo nais e pais que tamén o piden, todo o mundo o pide e nos atopamos con excusas burocráticas, algunhas legais e outras de dudosa legalidade. O que sí que nos atopamos é que ningún esforzo
por evitar esas barreras burocráticas. Ningún esforzo por parte do Goberno de evitar e saltar esas barreras burocráticas. Consideramos que hai que facer moito máis e, desde logo, para nós que os nenos e as nenas pasen frío, desde logo, debería ser obxecto de preocupación da Xunta de Galicia, que non o é, e, desde logo, debería ser, polo menos, do Concello de Ribadavia, porque non sempre decimos todo o que pasa no Concello de Ribadavia lle afecta ao Concello. Pedimos tamén unha partida para axuda no asilo, isto o temos trasladado reiteradas veces na reunión do padroado e o volvemos a reiterar porque é este pleno que ten que aprobalo. Nos entendemos que hai que buscar mecanismo legal para poder executalo. Hainos, simplemente hai que experimentalos e poñelos en marcha. Se nos esqueceu nomear na exposición de motivos, pero aproveito o pleno para recordalo. Creemos que todo o que é a área de servicios sociais hai que reforzalo nestes propios orzamentos e, desde logo, a axuda no fogar. Creemos que moitas veces, por parte deste goberno, non se trata, ou polo menos non se trata co suficiente mimo a axuda no fogar, desde o noso punto de vista, e sei perfectamente que non hai ni mala intención ni moito menos. Non estou facendo eu agora causa partidaria con esta cuestión, pero creo que hai que prestar máis atención. A axuda no fogar é fundamental. Nós sempre decimos o trato debe ser o mesmo. Creo que é bastante bo, con algunhas diferencias, pero bastante bo o que se apercibe aos asilos, e, polo tanto, para nós deberíamos dar unha cobertura semellante desde o noso punto de vista. De feito, estes días estamos tamén pedindo, evidentemente, que a Xunta, os Sergas, e que así o pida o Concello de Ribadavia, poña como prioridade, como sector prioritario, as traballadoras da axuda no fogar, pero tamén os usuarios, non? Tamén os usuarios do noso servicio de axuda do fogar, que pertence ao Concello. Creemos que o Concello de Ribadavia ten que facer velar polos seus intereses e, sobre todo, pedir para o seu persoal. Non nos consta que o goberno actual de Ribadavia fixera esta xestión. Non nos consta. En todo caso, nos o pedimos. Creemos que temos que tratar con máis mimo a este sector. Por eso decía a cuestión e a comparación, se me permite, co asilo. O digo porque afortunadamente no asilo foron receptores prioritarios e iso tamén para que se vexa que Ribeiro en Común non sempre estamos aquí a criticar e tamén cando vemos que se fan as cousas ben, creemos que é honesto dicilo, se fixo ben e hai que dicilo nesta cuestión. E por todo isto, e poderíamos decir moitas cousas máis, nos creemos e propoñemos para a súa aprobación estes dous acordos. Agardamos que sexa coa suficiente forza para sair aprobado e, desde logo, creemos que, ademais de sair aprobado, os grupos debemos comprometernos a executalo. E non valen as excusas non valen xa os tempos, xa non valen os motivos de 2020. Esta terceira onda estamos nela e urxe tomar medidas. Sin máis por hora, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. Bueno, pois o BNG concorda nestes dous puntos que se traen a proposta para a súa aprobación nesta moción. Xa demandamos tamén en comisións que pasou cos orzamentos, ou preguntamos, porque tamén pensamos que os orzamentos, claro, é o documento máis importante para un concello, é onde se reflexa moitos puntos que tamén son importantes para o que está pasando agora mesmo, porque, evidentemente, a realidade do noso concello mudou ya de outros concellos, entonces tamén concordo en que hai moitas cousas que hai que priorizar e que se podían facer e que agora, pois, igual non se poden. Sí que é verdade que lle reclamamos a concelleira que despois de avisarnos pois non se trouxo nada aquí, nin en decembro, nin agora, pa xaneiro. Se nos
comentou que iban a estar listos, que faltaba falar con alguén para acordar algo, e que despois nos iban a presentar. E o alcalde mesmo creo que tamén o confirmou, que para o mes iban a estar. Nestes orzamentos, pois evidentemente vai ser moi importante tamén a aportación dos grupos da oposición, porque a realidade desta corporación é que os grupos da oposición somos a maioría. Entonces, non por ser a maioría temos que ter sempre a razón, pero concordo tamén en moitas cousas que mencionou o portavoz de Ribeiro en Común, que penso que os concelleiros da oposición temos feito sempre aportacións en positivo, temos traído aquí mocións que creo que realmente son pensadas para a xente que vive en Ribadavia e para a mellora da xente que vive en Ribadavia. Penso que desde que nos sacudiu a pandemia, pois cada un, por lo menos esta concelleira que lles fala ahora, puxo de sí o mellor para pensar en toda a xente que estaba sufrindo as consecuencias, xente que iba, o que sempre mencionamos, xente que iba a quedar sen traballo, xente que non iba a poder contratar novamente os empregados que tiña, xente que iba a ter que pechar, como digo, e sempre o reitero, eu son unha traballadora máis aquí no Concello de Ribadavia, e por eso sempre defendín pois que había que axudar a toda a xente que o estaba e que o vai a pasar, creo que peor. Benditos ERTEs, como acabas de decir, benditos ERTEs, pero isto ves un futuro incierto e, sobre todo, que vamos a ver o que poida pasar. Entonces, nestes orzamentos que terán que ser efectivamente consensuados, onde teremos que participar todos, porque creo que na anterior, cando foi en maio, creo que se fixo ben, porque intentamos pensar en toda a xente. Pensouse na xente, nas pymes, nos autónomos, na xente que tiña menos ingresos, pensouse nos estudantes, pensouse nos servicios sociais, que como recalcas, eu sempre o digo tamén, moi importante, atender sobre todo as traballadoras que son o máis importante dos servicios sociais, son as traballadoras, e xa se está vendo que hai unha, chamase fatiga, creo, fatiga xeral da xente que está vivindo esta pandemia, que lle está afectando xa psicolóxicamente, a xente ten medo, a xente ten presión. Entón, eso todas as cousas vamos a ter que prestar moita atención a moitos aspectos que se nos podían escapar antes e agora que non. Entón, urxentemente, bueno, a palabra urxentemente parece que é tal, pero sí, fai falta un orzamento consensuado e, por suposto, que atenda a moitas medidas sociais que se fan aquí e que o noso grupo tamén, por suposto, se o deixan, participará para a elaboración dese orzamento. Moitas grazas, en principio nada máis. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Bueno, vou procurar centrarme máis no que é o Concello, aínda que, evidentemente, concordamos nas dúas propostas que se fan, pero isto non vai de todo o que podemos falar de cada unha das administracións e demais. Vou intentar explicarme o mellor posible. Isto vai da administración onde nós somos concelleiros e concelleiras, e onde temos a capacidade de mudar as cousas ou non mudalas. É que vai desto. É onde temos a capacidade de axudar aos veciños ou non axudalos. É onde algún sabemos o que é facer uns orzamentos en xaneiro ou antes de xaneiro para que salgan adiante cando non hai crisis como hai hoxe en día. Por lo tanto, isto me leva a unha reflexión e digo, evidentemente, non como cor política, sino como objetividade. O Partido Socialista, gobernando esta casa, sempre trouxe os orzamentos, salvo nunha ocasión moi excepcional, por outras circunstancias que non veñen ao caso, cando os tiña que traer, en tempo e forma. E sin haber esta crisis. Por qué? Por unha cuestión fundamental, e que levo dito en moitas ocasións. O debir de unha corporación é precisamente
orzamento, porque o orzamento dictamina o que quere facer un goberno, ou non. E se ainda por riba temos unha crisis social, económica, sanitaria terrible, pois temos que ter unha previsión, que para eso son os orzamentos, unha previsión. Os orzamentos non é que se vayan a executar no ano en curso todo o que se prevé, evidentemente que non, pero se os temos en tempo e forma, podremos modificar cuestións que seguramente teremos que modificar neste ano, pois moitas veces, porque precisamente non temos a capacidade divinatoria de saber o que vai pasar dentro de 15 días. Entón, é moi sinxelo. O que pasa aquí é que non se sabe gobernar. Entón, o que ocorre é que ao millor ten que haber outros grupos e outros que humildemente decimos, poñamos o que fixemos antes, encima da mesa, cuestións prioritarias para os veciños, que son ter unha previsión de gastos e ingresos e ter unha previsión dun funcionamento dunha casa e dunha institución. Eu poño moi claro que me van a entender todos os veciños, e sobre todo os hosteleros, os dos negocios, todas as persoas que están sufrindo. Se nós tuveramos os orzamentos aprobados, e só tuveramos, aínda que só fora un euro, aprobado como axudas nuns orzamentos do Concello, e agora viñeran axudas do Estado, da Diputación ou da Xunta de Galicia, que o dudo moito, pero esperemos que así sexa, e nos dixeran que era para cofinanciar o que tiñan os propios concellos aprobados, nos chegaríamos 2 meses tarde, ou 3 que tardaríamos en facelos. E iso é o que os veciños teñen que entender, e o que nós como corporación temos que entender, porque isto mesmo o levo dito eu dende fai meses, que nos tiñamos que adiantar porque iba a vir o que iba a vir. E cal é o problema? O problema é que a quen lle corresponde facer ese traballo non o fixo. Entón, que paños quentes estamos poñendo aquí? Aquí hai un goberno incapaz de traer nin siquiera un borrador. Un goberno que ten, se supón, así llo vendo aos veciños, de man a Xunta de Galicia. Ese señor se senta no goberno da Corporación Provincial. Eu coñezo os alcaldes do Partido Popular de toda a provincia. E máis, me levo moi ben con moitos deles. Teño moi boa relación, incluso cos que teño moitos debates. Xa teñen os orzamentos aprobados. Xa teñen as partidas da Diputación incorporadas. Moitas máis que ten el. Concellos que teñen 1.500 habitantes nos triplican ou cuatriplican nas subvencións que ten a Diputación. E esa é a realidade. Entón, a que xogamos aquí? Xogamos a seguir poñendo paños quentes e quedando ben diante dos veciños? Non. Aquí hai que tomar decisións. E a política vai desto, de tomar decisións. Máxime cando hai grupos cos suficientes votos para revertir unha inanición dun goberno. Pero que estarían dicindo os grupos da oposición se o anterior goberno non tuvera a día de hoxe un borrador de orzamentos nesta crisis? Xa non digo aprobados, que é o que estou pedindo. Digo nin siquiera un borrador. Nos o dixemos en maio. Tan pronto aprobamos os outros. Tamén hai unha cousa que hai que ter en conta. Non fixeron ben o traballo, Maite? Non. Hai que recordar que os primeiros orzamentos que trouxeron, por non consensualos, a oposición tuvemos que decir que os tiñamos que mellorar. E despois aprobaron, cando falaron cos demais grupos da oposición. Non, por eso. Perdona, entón entendín eu mal. Pero digo, o traballo fixemos ben a oposición. Entón, se o traballo estamos facendo ben a oposición, ao mellor a oposición temos que ser o goberno. E deixarse de poñer paños quentes. A xente vai entender perfectamente. E eu non estou en política solamente para buscar o rendimento electoral de dentro de 2 ou 3 anos, Non. Eu estou en política para cambiar o día de hoxe, como levo toda a vida, Por qué? Porque o día de hoxe e o día de mañá, tal como están as cousas, é fundamental. Dentro de 2 anos e medio, se o estades dicindo vos, non se sabe nin o que vai pasar. Pois
Ao mellor hai que cambiar a situación de ahora. E a situación de ahora é lamentable. Este Concello non está gobernado. E é así. É así. Podíamos poñer 20 exemplos? Sí, home, pero como non vamos a poñer 20 exemplos? Pero poñemos algún. Axuda no fogar. Decía Brais antes, claro, é que aquí nos botaríamos en falta unha cousa. Mira, hoxe sale Valentín González Formoso. Para que non nos sepa, é o presidente da Diputación de Coruña. Supoño que todos o sabemos os que estamos aquí, pero seguramente que nos está escoitando non. E dice, o plan único da Diputación, o sea, unha morea de cartos que lle cae a cada concello, sin mirar de que cor política son, veñen establecidos dentro das propias ordenanzas que ten a Diputación, incorpora 14 millóns de euros que permitirá aos concellos coruñeses reforcen os seus servicios de axuda no fogar, conciliación, axudas a colectivos vulnerables. Isto fai un presidente dunha institución, é un presidente socialista. Pero é que o mesmo fixo Carmela Silva, que xa está publicado. Entón, ese é outro problema añadido. E se ainda por riba, porque, home, que me pasara a min como alcalde anteriormente, ou o anterior, pero sobre todo a min, por razóns obvias, porque todo o mundo sabe o que eu combatín o caciquismo, nesta provincia, todo o mundo creo que o sabe, outra cousa non, pero eso sí, pois se estás sentado a la derecha del padre, conseguirás cousas. Pero se eso eres incapaz de facer nin tan siquiera eso, pois hai un problema. E sabedes cal é o problema? Xo teño dito moitas veces. Que ao mellor non queremos conseguir cousas para os veciños. O que non queremos é molestar ao jefe para despois igual conseguir para nós. Ese é o problema. Xo fixo outro que había aquí. Xa se dedicaba a eso. Que lle tiñan que dicir pide, pide, pide. Ese é o problema. Porque sabedes cal é a realidade? E cuidado, isto é unha frase que tamén o dixo. A realidade que dixo o alcalde un día. O alcalde do Concello de Ribadavia, alguén de vostedes, lle preguntou cales eran os orzamentos que tiña a Diputación para este ano para o Concello de Ribadavia. E dixo el, está na acta, dixo el, 100.000 euros para a Ponte da Veronza e 25.000, creo, para o tema da guardería ou do colexio ou, digamos, do edificio de guardería. Creo que non me falta ningún. Dixo el, creo que non me falta ningún. O sea, un alcalde que está nunha diputación, que está nun concello, que teña que decir que cree que non lle falta ningún, eso é que non se preocupa absolutamente nada do que pasa aquí. E iso, calquera que me este escoitando, o entende, porque eu lle aseguro a todos os que me están escoitando que un alcalde que se desvive por un concello non durme en saber cantos cartos ten cada día. E este señor dice cousas como que non sabe. E é así. E iso é o lamentable. Entón, non nos fagamos trampas ao solitario. Por certo, escaso éxito ten incluso o que non é vehemente. Porque escaso éxito tuveches, Maite, que non che respostou o que empezamos a preguntar neste plenario. Que non é unha cuestión menor, É que estamos debatindo aquí dos orzamentos, de que si os está... E non estamos aquí poñendo o grito no ceo porque un alcalde democrático non nos contesta unha cousa tan sinxela como a que lle preguntamos. E somos capaces de calar. Entón temos un problema, Como oposición, digo. Eu digo, incluído nós. Porque eu estou seguro que a min e aos meus compañeros non se nos iba a permitir esta cuestión. É que estou segurísimo. Se montaría aquí, como dice el outro, la que non está dicha. Entón, me parecen cousas moi graves. Pero volvendo ao tema, gestión. A señora concelleira, xa lle dixen antes, é que non lle pode ser máis claro. A señora concelleira ponlle todo o empeño. Non lle pode poñer máis. Non ten máis tempo. Pero precisamente ese é outro dos problemas dun goberno. Eu, que me encarguei de facer listas e que me encarguei de facer cuestións relativas ao meu partido durante moitos anos, moitas veces che preguntaban por que posa esta persona e non posa outra. Porque a mellor a outra, como dice el outro, tiene máis votos. Sí,
tiene máis votos, porque coñece a non sei quen, porque tal, porque... Sí, pero despois, o que lle pon cabeza, o que ven aquí, sabedes o que hai que pensar? Que hai dúas dedicacións, e volvo a repetirlo, e o direi sempre, miserables, en cantidade de cartos para o que é un concello como este, e o digo así de claro, hoxe en día, claro, evidentemente, que a crisis que hai, eso non se pode, ao mellor, decir desa forma contundente, porque hai xente que o pasa moi mal, pero cando houbo, se tiñamos esas adicacións, un alcalde de Ribadavia dunha vila tan grande cobrando a mitade do que cobra un alcalde de 1000 habitantes, pero, bueno, non me vou a perder neso. Digo con isto que o problema é que non hai xente que se adique ao Concello ás 24 horas do día gratuitamente. É moi difícil. Claro, por eso algúns tiñamos a Javier Sendín, por eso algúns tiñamos a Prieto, por eso algúns tiñamos despois a Ricardo, porque eran xente que tiña tempo para dedicarlle ao Concello gratuitamente. E o problema que ten a concelleira, e o problema que ten algún outro concelleiro, é que non teñen tempo. Entón, eso se nota moito no goberno. Por suposto que sí. Pero eso non quere dicir que non o intente. Non nos escoitará a nós decir eso. Ora ben, se ainda encima lle añadimos que hai un alcalde que se vos dedica a estar na porta da entrada cando os demais están facendo un cribado, cando este concello... Porque esa é outra. Que aquí, paños quentes, somos un concello que temos en épocas máis de 100 traballadores. Que fai un alcalde na porta dun cribado? Por favor, que fai? Que me explique alguén, que dé alguén unha explicación lóxica. E despois ya rebatirei. Porque nin siquiera aos compañeiros lle permitiu facer eso. Por qué? Porque para iso sí que está. Para iso está. Pero para axudarlle a compañeira que quite orzamentos adiante. Que va? Que vai estar? Se é o que lle interesa a autopromoción. Entón, deixémonos de decir, non sei, cousas que xa están máis que repetidas, e vou acabar con unha cousa a que eu, volvendo e facendo un símil co que eu era outra das grandes miñas pasións xunto ca política. Eu, cando xogaba baloncesto, tuve moitos entrenadores. E tuve algún moi bo, que planificaba as cuestións, planificaba os partidos e planificaba, en definitiva, o que se iba a facer. Coñecía perfectamente incluso outro equipo. Podía salir ben ou mal, podíamos perder ou gañar, como pode pasar nesta situación. Pero claro, tiven outros que chegaban ao vestuario e nos poñían ali a bolsa e nos decían, mira, collede a camiseta que baixades vosso número. Mal podíamos funcionar. Pois isto é o mismo. Por qué? Porque sabedes o que lle interesaba? O que lle interesaba que lle pagaban moi ben, algún deles estaba no club, e se estábamos mellor ou peor lle daba igual. Entón, eu creo que toca o momento de que se o entrenador non funciona, toca o momento de cambiar. E se o grupo de goberno que ten son xente que lle pon empeño e que lle pon gañas, pero evidentemente ten un entrenador que só se dedica a él, pois mal vamos a funcionar. Eu simplemente volvo a decir o mismo. Este é o documento que tiña que estar en riba da mesa dende fai un par de meses, que o tiñamos que ter os grupos, que tiñamos que estar falando desto. E os que están aí fora, sei que lle gusta, e sei que moitas veces entenden outras cousas e pensan que se fai moi ben con outra historia. Pero as axudas non saen do ceo. O pouco que podamos axudar dentro do Concello non sae do ceo. E o que está claro é que o Grupo Socialista o que non pode permitir é que por culpa dunha crisis algúns se este aproveitando para que vayamos traendo axudas, para que non poidan decir que non, para non sei que, e facer, en definitiva, pois populismo e facer electoralismo. Nós o que decimos é, urxe un orzamento, urxe facerse e urxe que no capitanee. E para iso, nós, dende logo, como Grupo Socialista e con experiencia, nos brindamos a intentalo, cando menos a intentalo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Bueno, como xa
vos dixen nas comisións, tamén é certo, Maite, aquela reunión que tiña pendiente xa mantiven, en concreto, con servicios sociales. Contaba, como dixen, teros esta semana, pero, coincidiu co peche do ano, co que non nos pudemos, estaba Rafa con eso ocupado e non nos pudo dar, pero, según me dixo, o lunes os teremos. Porque, digo, pois non pasa nada pensaba dalos onte, pero coincidiu con eso e digo, pues, por un par de días non pasa nada, fai eso, que corre prisa e por eso, nada máis. Moitas grazas. Non sei se credes unha segunda quenda, se non quenda de peche para Ribeiro en Común. Credes segunda quenda? Non. Pois quenda de peche para Ribeiro. O alcalde non vai opinar sobre esta moción, pregunto. Non é unha pregunta, non vou entrar en discusións. Claro, pero eu fixo unha... De acordo, ben. O noso grupo fixo unha exposición de motivos, eu non calculei, pero bastante extensa, bastante longa. O portavoz deste grupo nin é masoca, nin é un chapas, nin ven aquí a quentar asiento. Nin ven aquí a quentar a boca tampouco. Nos facemos mocións, facemos un traballo, falamos con veciños, falamos con asociacións, falamos con outros grupos municipais, pedimos falar co goberno, por eso pedimos xunta de portavoces, e facemos un traballo denso. O facemos porque creemos nel, o facemos porque nos gusta, o facemos porque queremos, e como dixo Celso Emilio Ferreiro, tamén o facemos porque nos peta. Pero, claro, chega un momento donde a arrogancia, o desprecio, as faltas de formas coa oposición, cos grupos, é tan grave como a que acabamos de ver agora. Nos non viñemos aquí a buscar polémicas de ningún tipo, pero facemos un traballo facendo esta oposición, intentando explicar o mellor posible aos grupos, ao propio goberno e á cidadanía. E o que nos atopamos é un total desprezo por parte da alcaldía que, evidentemente, non quere opinar sobre a miña exposición de motivos, donde sabe perfectamente que el pode opinar. Despois opino eu e el, evidentemente, ten o turno de peche, que en eso coincido, claro que ten o turno de peche. Ninguén pon en cuestión isto. O que pasa é que non quere nin opinar. Pero forzarei a que opine, forzarei ou intentarei. Porque, como sempre digo, e o teño reiterado en moitas ocasións, a arrogancia non é unha das virtudes dos representantes veciñais, e menos dos gobernantes. E é responsabilidade de todos os que somos representantes, desde logo, tratar de evitar que teñamos gobernos arrogantes. Gobernos que non saben chegar a acordos cos demais. E gobernos, ademais, que desprezan sistemáticamente o que os demais. Porque tamén é algo que Ribeiro en Común repite moito. É que somos todos igual de concelleiros neste pleno. Todos. Hai unha única persoa que o preside e que, evidentemente, ten que regulalo e ten que xestionar o pleno, o debate, efectivamente. Esa é a presidencia deste pleno. Pero o resto somos iguais, Da igual o número de concelleiros que teña cada grupo. Aquí cada concelleiro conta por igual. Non entendemos esta arrogancia sistemática donde en 2020, e teño que decilo, e se me permite, intentarei ser o máis breve posible, se me permite, farei un repaso ao que foi 2020. O que foi a legislatura, sabemos todos e todas como empezou. Comezou con unha falta de acordo dos grupos progresistas, dos tres grupos progresistas. PSOE, Ribeiro en Común e BNG. A consecuencia inmediata foi que o PP está gobernando. E cada un xa asumirá as súas responsabilidades, que este non é o momento, nin desde logo é a nosa pretensión. Pero dimos todos, eu creo, e a miña valoración de 2020,
cada un nas súas posibilidades e cada un ca súa visión e pensamento. Eu creo que todos os grupos da oposición dimos o mellor que podíamos, sempre viñemos coas mellores das intencións aquí a facer propostas e, ás veces, é certo que con moita diplomacia e moi boas palabras, non sempre, o goberno nos decía a todo que sí. Pero o problema é que en 2020 isto foi medrando e nos atopamos algunhas escenas na rúa e nesta institución que, desde logo, non estamos dispostos a consentir. E a resposta do alcalde hoxe é un resumo de todo. É un resumo absolutamente de todo. Nos isto mismo que vamos a dicir agora xa o dixemos en maio. Recordo, no pleno de maio, cando, despois de estar confinados toda a cidadanía, saímos e unha vez máis viñemos a este pleno, tras 2 meses no que non pudemos sair da rúa, e neses 2 meses donde este portavoz e este grupo se ofreceu ao goberno a botar unha mão no que fixera falta nas tarefas de prevención, nas tarefas de desinfección, en calquera cuestión, e se nos dixo que non. Pois en maio dixemos que urxe tomar medidas. Lembrades que o pleno acabou ben, pero non empezara nada ben. Fomos os grupos da oposición os que forzamos ese acordo. O goberno non quería tampouco daquelas chegar a un acordo. E o forzamos. E aprobamos unha serie de medidas. Sabedes o que pasaron con esas medidas? Que nin tan siquiera se nos deixou participar en reunións con algúns colectivos que se veían beneficiados a proposta da oposición. Sabedes o que pasou cas mascarillas? Só o dixen antes. Sabedes o que vai a pasar en 2021 se aprobamos uns orzamentos? Vai a pasar exactamente o mesmo que 2020. E o mesmo que acabamos de ver agora mesmo co actual alcalde. Que non quere nin falar. Pensa que Baltar na Deputación, que ten maioría absoluta e que, por tanto, aquí non hai nada que ver, aquí non hai nada de que hablar, aquí... Usted viene aquí, es un pesado, como me chamou un día, pesado, porque fago moitas mocións e fago moitas propostas. Bueno, unha falta de respeto absoluta. Pero isto non é o grave, Isto é, evidentemente, ofensivo para os grupos que somos representantes, insisto, tan importantes e tan no mesmo nivel que o alcalde. Pero isto non é importante. O importante é a cidadanía que está fora, que necesita de que este Concello se active. E a realidade é que non está activado este Concello. Non está activado. A nós ainda non se nos presentou unha xustificación porque vai haber obras este ano, en plena terceira onda. Ainda non se nos explicou. Habría posibilidades? Entendo que sí. Non se nos explicou un plan de prioridades de axudas sociais. A pesar de todo o que estou relatando desde este 2020, tampouco hai un plan de prioridades para este 2021. Se nos dice con toda a cara do mundo, no, claro, ahora que presenta Ribeiro en Común esta moción, claro, ahora sí, ahora vamos a presentar el presupuesto. Home, eso non é creíble, eso non é real. Pero non só iso, sino que encima se toman a situación con moita alegría e moita soberbia. Creemos que eso non toca. Desde o noso punto de vista, o que sucedeu, os escenarios e a ineficacia de 2020 non se pode volver a repetir. Desde logo, na nosa conciencia non se vai a poder volver a repetir que o que pasou en 2020 suceda en 2021. Este, desde logo, é o noso compromiso. O quixemos xa plasmar no pleno aquel de maio de 2020, non foi posible pechar este episodio de manipular unha crise, desde o goberno de Ribadavia unha crise, de aproveitarse da xestión dunha crise para facerse fotos e facerse propaganda. O denunciamos en 2020, en maio, volvo a decirlo, e este grupo o dixo. Este grupo o dixo que xa tocaba poñerlle fin a eses episodios. Pero que o que veu despois foi pior. Nos queixábamos de marzo e abril do que aconteceu con certas xestións da crise e o que veu despois foi pior. Incluso
tendo que soportar que nós éramos uns catastrofistas, que queríamos pechar concertos, que queríamos pechar non sei que, veciños, evidentemente, do Partido Popular, pretendendo decir iso de Ribeiro en Común. Como se pode dicir? Se eu acabo de decir en sede plenaria e o reitero constantemente cada vez que podo, tamén nas redes, que isto non é unha pandemia, non é algo que sea culpa dun único goberno. Non se pode achacar a ningún goberno un problema tan importante. Pero hai que tomar medidas. Hai que tomar medidas. Desde o noso punto de vista, o dixemos tamén, nin se xestiona, nin se consiguen inversións. O volvo a decir, hai administracións que colaboran con outros concellos. Eu, se o meu partido estuvera gobernando en Santiago e na Deputación, é dicir, na Xunta e na Deputación, e teño tan pobre bagaxe para o meu concello que a que nos presenta aquí o Partido Popular, eu só tería dúas opcións de coherencia e de dignidade política. Ou me vou dese partido ou me vou do concello. Unha de dúas. Porque non é normal a desidia orzamentaria de investimentos rácanos que temos de outras administracións gobernadas tamén polo Partido Popular. Partido Popular que se esforzou en mentirlle á cidadanía e a facer certas promesas que van a pasar 2 anos e aquí non sabemos nada das inversións prometidas. Moitas fotos, como tamén os anuncios dos obradoiros, e pouco trigo. Pouco por non dicir casi ningún. Por non falar de que aquí se promete o arreglo integral do centro de saúde e o grupo parlamentario e o grupo municipal do BNG dicen que eso está sin atar. E eu me fío do que digan tanto o BNG de Ribadavia como o Nacional. Co cal, aquí hai moitas cousas que aclarar. Igual que outras promesas que se nos fixeron e que non son tangibles. Onde están esas inversións nos orzamentos? Onde están esas inversións nos orzamentos? O explicou moi ben o portavoz do PSOE. Eu se estou no goberno da Diputación Provincial e traigo 100.000 euros a un orzamento de 4,5 millóns, home, non sei, eu creo que é bastante vergonzoso. E o que é obvio que isto non ten solución. Se nos pode acusar de moitas cousas, pero de paciencia toda. Se nos pode acusar de moitas cousas, pero aquí cada un é coherente cos seus principios. Se nos pode acusar de moitas cousas, pero aquí facemos propostas en positivo. O que non se nos pode acusar e non se nos vai a poder acusar é de que miramos para outro lado se podemos facer cousas e cambiar as cousas. Desde logo ese é o noso compromiso. Vai non ser mentras sexamos representantes cidadás do pobo ribadaviense. Para nós é un orgullo inmenso pasar de 0 a 1 concelleiro e, sobre todo, pasar a ter 3 concelleiros nesta corporación, como sucedeu nas pasadas eleccións. Nese sentido, nós sempre dixemos que o noso compromiso co pobo de Ribadavia única e exclusivamente, e así o exerceremos. Como sempre digo, aínda que algún me copie, viva Ribadavia sempre. Ben, pois, como eu fago habitualmente, e neste caso me quería facelo tamén, pois vou intervir agora ao final, no meu turno de peche. E voume quedar de inicio con unha cuestión que dicía o voceiro de Ribeiro en Común e na que coincido plenamente e creo que coincidimos todos os que aquí estamos, que o importante é a cidadanía que está fora. E para eso traballamos todos os que estamos aquí sentados. Repito, todos. Porque por moito que insistan unha e outra vez en trasladar a imaxe de que aquí só están traballando os grupos da oposición, aquí hai uns concelleiros no grupo de goberno que dende que se levantan pola mañán ata que se deitan pola noite todos os días do ano están dando o mellor de sí mesmos para que a vida dos nosos veciños sexa tamén a mellor que lle podemos dar. Non quero entrar xa nesa cuestión que falaban dos investimentos, de todo demais, porque se nos poñemos a medir investimentos, pois probablemente nos levaríamos unha sorpresa. Nos levaríamos unha sorpresa en comparación co que aquí pasou en anos anteriores. Pero a verdade, mire, falaba do centro de saúde, pensei que o mellor me preguntarían na quenda de rogos e preguntas, pero no pleno pasado, que preguntaba vostede en rogos e preguntas por se xa se estaba redactando o proxecto ou se xa existía un proxecto, foi o 28 de decembro, o pleno pasado, pois eu non sabía, entereime a posteriori,
que o 28 de decembro se licitou a redacción do proxecto que ten que estar rematada o 28 de febreiro e que a obra do Centro de Saúde se licita a principios da primavera. Esos son realidades e feitos. Hai quen non pode querer ver e hai quen non. Pero nós, afortunadamente, dende que chegamos aquí, unha das fórmulas coas que máis nos gusta falar é facendo. E demostrándolle a xente o que facemos, con feitos. Evidentemente, temos unha posición, o estar no goberno, que nos permite argumentar con eso, con feitos. Eu entendo tamén que a oposición ten que argumentar con palabras. Pero, en ocasións, as palabras que utiliza a oposición, ao único que se dedican ou definen, ou ao único que van indicadas, e non quero generalizar, porque non é así todo o mundo, efectivamente, pero a veces parece que aquí ao único que se está é a desacreditar o goberno. Se nos chama arrogantes, se nos dice que temos un trato despectivo coa oposición, se nos critican todas as actuacións que facemos, e ao final estamos simplemente metidos nun xogo de perspectivas, porque esa é a realidade. Vostedes creen que todo o que fai este goberno, ou bueno, creen non, eu estou seguro de que non o creen, pero queren trasladar esa imaxe cara fora, porque vostedes, o mellor, o que de algún xeito lles preocupa é que cara fora non se este trasladando a imaxe que vostedes aquí dentro queren generar e que o mellor cara fora pois a cidadanía entenda que aquí hai un goberno que está traballando única e exclusivamente para defender os seus intereses, para defendelos a eles e para mellorarlles a vida. Que eso é para o que vimos aquí e para eso elaboramos orzamentos. Evidentemente temos as dificultades que temos en moitas ocasións para levar adiante cuestións. Lémbrolle que os orzamentos, decíase antes no debate, os orzamentos do ano pasado foron traídos a este pleno no mes de febreiro. Foron rexeitados no mes de febreiro, meteuse unha pandemia polo medio que chegou no mes de marzo, a principios de marzo, e volveron a vir os orzamentos a este plenario no mes de xullo. Diferencia entre os orzamentos traídos no mes de febreiro e os orzamentos traídos no mes de xullo? Pois a única diferencia foi aquelas axudas de concurrencia competitiva que polo medio foron aparecendo, se foron concedendo e había que incorporar ese crédito. Que quero dicir con isto? Que perfectamente, unha vez que votaron a favor deles en xullo, podían non haber feito en febreiro. Pero se non o quixeron, evidentemente, é unha decisión súa, que nós pois non temos que cuestionar, é a súa decisión e políticamente vostedes marcan a súa axenda e as súas prioridades. Do mesmo xeito que políticamente o goberno marca a súa axenda e as súas prioridades. E o goberno, cando foi elixido o goberno, que vostede fixo antes un relatorio máis ou menos xenealóxico de como foi xurdindo este mandato, e evidentemente este goberno está aquí. Vostede decía, porque non hubo acordo nas forzas de esquerdas, e hai que decir unha cuestión tamén, este goberno está aquí porque tuvo a confianza mayoritaria dos veciños e veciñas de Ribadavia. Foi a lista máis apoiada polos veciños e veciñas de Ribadavia. Eso eu creo que ninguén se debe olvidar desa cuestión. E a eles nos debemos, evidentemente. E a vostedes, como representantes tamén dunha parte moi importante dos veciños e veciñas de Ribadavia, evidentemente tamén lles debemos respeto. Debemoslle respeto, o mesmo que vostedes nos deben a nós. E eu creo que con respeto é como realmente temos que tratarnos nós dentro desta Cámara. E dentro do respeto, unha das cuestións fundamentais é o recoñecemento. E o recoñecemento do esforzo do outro. E moitas veces o recoñecemento do esforzo do outro é o que votamos de menos. É o que votamos de menos. Ahora chámame cara dura, despois que xa... Bueno, en fin, isto... No, chámame, dixen. Mire, señor alcalde, non entre en diálogos, estou no uso da palabra. Eu creo que todo o mundo perfecto. Ben, bueno, pois como dicía, eu ao final non quero levar esta cuestión ao terreo do persoal. Eu pido non entrar en diálogos. É tan sinxelo como que non me interrumpan cando estou no uso da palabra. Tan sinxelo como a eso. Entón, Bueno, unha vez que estamos en silencio, vou a continuar. Evidentemente xa se me cortou o fío do que estaba dicindo, pero, en definitiva, miren, nós estamos, como dixo a concelleira, traballando nun borrador de orzamento. Xa levamos un tempo, ademais, un tempo importante traballando nun borrador de orzamento. Un borrador que, evidentemente, plantexa cuestións que as coñecerán a próxima semana,
que tamén teñen que ser, e foron froito de acordos, de negociacións e de traballo con diferentes servizos municipais, e iso forma parte do noso traballo. Iso forma parte do noso día a día nesta institución. Temos que xestionar os recursos que ten a institución, falar cos diferentes servizos municipais para ver como podemos mellorar a súa realidade, e despois, unha vez que temos todo eso, plantearlle aos grupos políticos para ver se chegamos a un acordo e, entre todos, evidentemente, porque é unha cuestión lóxica que se necesita o concurso de todos, aprobar ese documento que é o que vai a mellorar a realidade dos nosos veciños e veciñas. E esa é a nosa forma de traballar. E leva sendo a nosa forma de traballar desde un principio, con transparencia, con sinceridade, con honradez e con dedicación. E con dedicación plena. Dedicación plena de un grupo de 5 persoas que, como dicía antes, dende que se levantan pola mañán ata que se editan pola noite, dan o mellor de sí para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. E eu sei que a xente que está fora o sabe. O mellor, aquí, pois estamos nun contexto no que moitas veces se magnifican determinadas cuestións ou se pretenden magnificar determinadas cuestións porque, como estamos no xogo da política, se pensa que todo vale, e non é así. Esa, polo menos, é o meu punto de vista. Entón, como eu teño moi claro que é o que facemos este grupo de goberno todos os días, estou orgullosísimo de pertencer a él, de pertencer a este grupo de goberno, que creo que é un grupo de goberno de actitude impecable e que, ademais, probablemente, así será recoñecido polos veciños e veciñas cando teñan que opinar outra vez sobre que goberno queren para Ribadavia. Pero dito isto, eu creo que tamén sería moi bo para os nosos veciños e veciñas que, cando estamos aquí debatindo, pois deixemos a un lado calificativos grosos, como os que aquí se empregan, que se este permanentemente falando de que si o goberno é arrogante, de que si o alcalde é arrogante, de que si somos incapaces, de que si somos uns inútiles. Eu creo que sería moi positivo para a cidadanía que aquí, dende este plenario, ademais no momento e no contexto no que estamos, empregáramos unha linguaxe, porque é moi fácil falar e intentar vender esa utopía da unidade, pero unha cousa é falala e outra cousa é exercela. Porque dixen unha vez, e repetireino sempre, a unidade non se predica, a unidade exércese. E cando hai que estar, e cando hai que colaborar, todos temos que contribuir e todos temos tamén que dar exemplo e que trasladarlle aos veciños que somos capaces de traballar a prol dunha causa común, que é a mellora do seu benestar. E se permanentemente nesta sede plenaria o que vimos a facer é descalificar o goberno, pois probablemente lle estamos trasladando aos veciños unha imaxe equivocada. Lle estamos dicindo que en momentos nos que todos temos que estar unidos, o que esta corporación que nos representa eles fai é precisamente todo o contrario. Dividir, desgastar e facer política, dentro do meu punto de vista, da mala. Porque a política boa é aquela En que momento insultou a vostede o Partido Socialista? Porque está generalizando. Nos vimos ao pleno insultar. Contaste, en que momento insultamos a vostede? Que como non pode contestar? Pero digo, nos insultamos ao alcalde en algún momento. A que insultamos toda a oposición. Que non deixa nin siquiera participar nos eventos que ten que participar. Non. Recórdolle, unha vez máis, que estou no uso, recórdolle que estou no uso da palabra. Non me obligue a percibilo, nin a este tipo de cuestións, porque creo que non ven o caso, nin é necesario, salvo que sexa o que vostede quere. Mire, non está no uso da palabra, por favor. Por favor, non está no uso da palabra. Gracias. Como dicía antes, e tras sucesivas interrupcións, e xa non me vou estender máis, porque probablemente o que vai a ocurrir sexa que me volvan a interrumpir, entonces vamos a deixar aquí o punto, simplemente reiterar eso, que afortunadamente estamos e temos un goberno que traballa por Ribadavia todos os días, que dá o mellor de sí todos os días por Ribadavia,
e que os veciños estou certo de que así o perciben e que os veciños estou certo de que agradecen ese esforzo, a pesar de que moitas veces ese esforzo se pretenda minusvalorar neste pleno municipal. Por lo tanto, e xa para rematar, vamos a pasar a votación. Eu anuncio, como comentaba antes a miña compañeira, que se esqueceu o sentido do voto nesta moción, o do Grupo de Goberno vai a ser a abstención. Por lo tanto, pasamos a votación. Votos a favor da moción. 8 votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 5 abstencións, queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos ao seguinte punto no orde do día, que é o punto 7º, moción do Bloque Nacionalista Galego a favor dun plan de rescate para a nosa hostelería. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de xaneiro de 2021, adoptou o seguinte ditame: demandar axudas inmediatas á hostelaría pola reducción cese da súa actividade, colaboración da Xunta, Concellos e Deputacións nun fondo de medidas de impulso económico de axuda á hostelería. Cada administración aportará a mesma porcentaxe do seu orzamento. Para a aplicación deste fondo, elaboraránse unhas bases consensuadas entre a FEGAMP e a Xunta. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, PSOE, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno Partido Popular, fica dictaminada de xeito favorable. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, moitas grazas. Bueno, a ver se somos capaces de centrarnos nas mocións e debatir o que queda, porque creo que quedan estas dúas mocións do BNG na orde do día, non sei se algunha máis. Bueno, creo que un pouco engadir xa temas que se teñen tratado moitas veces por todos os grupos, esta moción que traemos hoxe do plan de rescate para a nosa hostalería. A min dá má sensación de que nestes tempos que agora nos toca vivir, pois, como dixeches tamén ti antes, Brais, pois hai como que se intenta culpabilizar algún sector como que é máis culpable que outro. E eu sempre digo que aquí o único culpable é o virus, por desgraza, que nos tocou vivir e que esperemos poder atallar canto antes para sair de todo isto. Tamén é verdade que para min agora estamos vivindo un confinamento así un pouco encuberto, por así decirlo, porque non se quixo confinar totalmente porque podía ser desastroso para a economía, pero o mellor, eu tamén xo dixo no seu momento, e tamén xo dixo o señor alcalde, que o mellor, a veces hai que tomar decisións máis drásticas ou máis valentes, por así decirlo, para tratar de solucionar canto antes os problemas, porque xa vimos que parece que estamos, bueno, xa subimos un pouco, xa un pouco máis, a ver se baixamos. Non, pois cando empezan a xurdir os problemas é cando hai que realmente tomar as decisións. E gobernar, como xa dixen, significa eso, tomar decisións que a veces custan máis e poden doer máis, pero tomar decisións e ser valentes, como sempre digo, aunque a veces doa, pero nese momento hai que tomalas. Os concellos tamén teñen que asumir moitas veces cousas que non lle corresponden, como sempre decimos. Agora mesmo nesta situación, desinfeccións, pois moitas cousas, tanto en centros como... Entonces, pois eso, tamén se necesita unha axuda que ten que vir de outras administracións, como tamén sempre se recalca. A hostelería, aquí, como decimos, a máis perxudicada, pechado todo, unha tristeza, e iso arrastra a outros sectores, como xa dixemos, sectores que teñen moito que ver coa hostelería, como poden ser o reparto de bebidas, a panadería, a carnicería, todo o que está relacionado coa hostelería está agora mesmo sufrindo estas consecuencias. Que pedimos? Pois que ten que haber unhas medidas, se pecha un sector, ten que haber inmediatamente xa unhas medidas para tallar, como decimos aquí, demandar unhas axudas inmediatas á hostelería pola reducción e por cese da súa actividade. E tamén a colaboración, efectivamente, de Xunta, Concellos e Deputacións nun fondo de medidas de impulso económico. Trouxen dos recortes de periódico, como xa me caracteriza últimamente, porque esta noticia sí que me chamou a atención hoxe, que dice que o plan de rescate da hostelería podería contar con 80,5 millóns de axudas. Xunta, Deputacións e FEGAM tentarán fechar o acordo na sexta feira.
é unha noticia que dice podería. Aquí tamén, donde se fala do plan de rescate no Parlamento, sí que se fai mención de que o vicepresidente primeiro da Xunta, pois que efectivamente criticaba as deputacións, que casualidade, da Coruña, Pontevedra e Lugo, vale? Nos sorprende porque, claro, dice que cada unha das administracións implicadas no Fondo de Cooperación destinase 1% dos seus orzamentos, sen ter en conta o gasto sanitario de educación do Executivo grego. Sin embargo, pola súa contra, pois un deputado nacionalista que é David Pérez, pois reprobaba o goberno galego pois casi todo o contrario, que se articulase primeiras axudas para o sector 9 meses despois do inicio da pandemia e xustamente o que decimos nós, lembrando tamén que non é o mesmo os fondos que recibe a Xunta que os fondos que recibe a Deputación que os fondos que recibe un Concello. Entonces, que estuveran orientados alrededor deses cartos que recibe cada unha das institucións. Tamén, outro recorte onde se ve, tamén de hoxe, los colleiteiros en crisis por el exceso de vino almacenado. Tamén unha moción que xa trouxemos no anterior pleno, que tamén é moi preocupante, porque en breve, que parece que non, pero xa está aí outra colleita, e onde vamos a almacenar o viño, como se vai vender os excedentes, entonces, preocupante e alarmante. E non sei se vos parece esta moción, xa sabemos que se debatiron en varias ocasións, pero nos parece moi importante, igual que a outra tamén se falou da factura eléctrica máis xusta, que despois falaremos. E, bueno, se me permitides facer algunha mención a todo isto que se está, non sei se debatindo ou falando, porque é verdade, o pleno é onde temos que debatir, é onde temos que traer as cousas. O BNG e esta concelleira que agora representa o BNG yo transmitiu en varias ocasións o actual alcalde que o BNG non quería que gobernara o PP. Verdad, señor alcalde, que yo teño dito? El apunta moi inteligentemente que foi porque foi a lista máis votada. E é unha realidade. Pero, bueno, a realidade foi que unha frase que mencionou o meu compañeiro que dice que foi a falta de acordo dos 3 grupos progresistas. Eu non concordo nesta afirmación para nada. Vostede acaba de dar unha interpretación do que usted lle parece. A realidade fora do Concello que se transmite seguramente a vostede e ao seu grupo lle darán unha opinión, a nos poden dar outra, todo é comprensible bueno, temos que escoitar a todos os sectores, porque haberá moita xente que nos critica a nós, seguramente, haberá moita xente que critica o PSOE e a súa xestión, e haberá moita xente que critica. Eso é o que asumimos, creo, todos, cando entramos a formar parte do público, por así decirlo, porque cando eres unha persona máis ou menos anónima, pois che molesta que unha persona poida falar mal de ti ou non, pero bueno, no fondo, pero agora os seus representantes, pois digamos que a nosa forma de actuar e a nosa forma de ver as cousas é moi importante. Para min, volvo a recalcar, a educación e o respeto hacia os demais é prioritario, independentemente do que eu poida pensar do que me parece a xestión deste goberno, eu vou transmitindo porque yo transmito, e ao mellor lle boto algunhas broncas que el me explica e admite, eu llas poño porque sí que é verdad, e creo que é o que temos que facer. Se non queremos este goberno, pois aquí se apuntou, está nas nosas maus. E digo nosas plural, que ao mellor pode dicir nas vosas, porque tanto PSOE como Ribeiro en Común teñen a maioría absoluta desta corporación, e co BNG máis que absoluta. Entonces,
creo que se está entendendo o que estou dicindo. Non sei se o mellor interpretei mal o que dixestes vos, porque sí que apuntei cousas, a situación é lamentable, este Concello non está gobernando, a veces dá má sensación de que imos... Claro, a oposición temos que estar aí presionando, pedindo e facendo cousas. Pero, bueno, este goberno está aí, legítimamente, volvo a repetir, legítimamente. E se non queremos que este, pois, ou o mellor confundinme co que dixestes, pois non está nas mans de ninguén máis que as nosas. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Ben, moitas grazas. Ben, varias cousas. Aquí se está falando moito de que as boas palabras son importantes e eu concordo. De feito, os propios concelleiros agradecemos cando de enfrente ten boas palabras e boa intención tamén, que isto tamén se trasluce nas palabras moitas veces, non? Pero as palabras do alcalde foron boas palabras, foi un tono moi educado e non sempre teñen boa intención. Alguén podría decir que isto é unha interpretación miña e estaría no certo, non? É unha interpretación miña, pero como sempre se di, as palabras son as boas palabras e as palabras son importantes, pero o máis importante son os feitos. E nós, obxectivamente, isto non é opinable, temos demostrado reiteradas veces que, a pesar de estar nunha situación moi incómoda, porque é obvio que outros grupos quizáis, e outros políticos houberan actuado de outra maneira, pero nós, a pesar de estar nunha situación incómoda, porque evidentemente nos queríamos gobernar, e para eso nos votou a xente, insisto, para eso nos votou a xente, a todos, porque decir nun contexto de 4 grupos, insisto, nun contexto de 4 grupos con representación, que eres a forza máis votada, e obviar que quizáis eres a lista do PP menos votada de moitas décadas. E co anterior goberno do Partido Popular que gobernou aquí tiña 6 concelleiros. Isto é importante tamén dicilo. E aventurarte a decir que a ciudadanía te apoia, bueno, é outra mostra, e isto é unha interpretación miña, e o digo, e de verdad, é descriptivo, non é un insulto. Un insulto son os que eu podo recibir polas redes con anónimos ligados ao Partido Popular. Pero que eu dixen de que o goberno é arrogante non é ningún insulto. É unha percepción miña, e esta é a prova, outra prova máis. Pero non me refería a pensar ou vivir nas redes sociais como a vida real. Non me estaba referindo a iso. Me estaba referindo á institución, que é onde nos facemos traballo e facemos valoración da institución. E o noso grupo, e eu creo que está testimoniado e comprobado en feitos, como sempre digo máis importante, de que poderíamos ter feito ataques máis importantes, como que algún concelleiro non cumple nin tan sequera a normativa que debe vixiar. E non o fixemos porque consideramos que Ribeiro en Común non está para iso. Nos podemos facer oposición política. E facemos oposición se algo creemos que hai que facelo e o goberno non o fai, porque para iso nos votou a xente. Nos non vamos, ou polo menos intentamos non facelo, estando na oposición, comportarnos como se comportou o actual alcalde no goberno, que era un total abandono das súas funcións como concelleiro na oposición. Quizáis ese é o motivo porque tuvo tan malos resultados e indo nunhas siglas que xa de por sí levan moitos votos e nun contexto onde o PSOE levaba 16 anos gobernando, de desgaste lóxico, que calquer forza política democrática tería. Pero, claro, queda máis arrogante, e eu insisto, é unha descripción,
E, desde logo, é a miña percepción. Non pretende ser un insulto. Insultos son os que me dedican outros amigos do alcalde. Creo que iso non é insultar. Por certo, estuve a punto de interrumpir, non o fixen, para dicir que, cando dixo o alcalde, que aquí se chamou inútil o goberno. Polo menos, eu non lle escoitei a ningún grupo e eu non o dixen. Co cal, lle pido ao secretario que, se eso digo, que conste en ata que eu non o escoitei de ningún grupo e que este grupo non o dixo. Esa palabra, quero decir, que expresou o alcalde. Porque, claro, cando non che queda outra opción, cando tiñas unha oportunidade moi fácil, donde había un escenario e un contexto donde os grupos estaban máis que fragmentados e estaban máis que enfrontados, e as túas accións, no lugar de ser de consenso e de acordo cos grupos, solo provocan que se acerquen os que estaban enfrentados, se acerquen e tomen posicións conxuntas, claro, solo che queda victimizarse. E dicir que nos somos moi malos e que tú solo queres trabajar e que nosotros vamos a por ti. Cando eso non é así. Cando todo o mundo sabe como fai o baltarismo e baltar política rastrera e da mala, como di o alcalde, con outros grupos. Eu mesmo no persoal o tuven que vivir, A mí non mo ten que contar ninguén como fai o Partido Popular da provincia de Ourense de baltar política. Non mo ten que contar ninguén. Eso sí é política da mala. E eu no persoal o tuven que vivir. Incluso desde neno, Incluso desde neno. No personal. E eu sei moi ben o que é iso e, polo tanto, intento non reproducilo nunca e evitalo a toda costa. Outra cousa é que eu poida ser vehemente nalgo que creo fielmente. Eso é outra cousa. Eso é outra cousa. Pero aquí leccións as xustas. Creemos que son un momento de feitos, efectivamente. E creemos que os 13 buscamos o mellor para Ribadavia. Os 13. Pero, desde logo, xa hai quen demostrou que o que prioriza, e son feitos, desde o noso punto de vista, son feitos, prioriza a campaña política, a campaña partidista permanente. Non hai xestión, non hai acordos, non se vai ás comisións, non se convoca a xunta de portavoces, hai mocións aprobadas e hai propostas aprobadas dos grupos e se ríe un deles. Eso si é descalificar e faltar ao respeto e insultar. Eso sí que é un insulto. E un insulto dos peores, cos feitos. E todo o mundo sabe perfectamente que estábamos nun escenario distinto ao que estamos hoxe. Que se diga, ademais, utilizando a demagoxia, que en febreiro do 2020 votamos os grupos en contra e votamos a favor dos mesmos orzamentos en xullo do 2020 tamén, omitindo que polo medio pasou o coronavirus, omitindo que este goberno se quedou sin €1 dos orzamentos e xa non valían máis modificacións orzamentarias se queríamos chegar a subvencións e a mellorar a vida dos veciños. E esta oposición que hoxe acaba de ser insultada e denigrada de que buscamos lo peor para Ribadavia, votamos a favor, xusto para iso, para non perder eses orzamentos. E votamos a favor, ese foi o motivo polo que votamos a favor duns orzamentos e que a cidadanía o saiba. Ese foi o único motivo polo que votamos a favor deses orzamentos, para non perder subvencións porque o goberno actual tiña xa aniquilado o orzamento. E nos parecía lóxico facelo así. Nos parecía lóxico. Igual que nos pareceu lóxico, e o mesmo que fai o BNG, presentar unha proposta en positivo para rescatar a hostelería. Unha moción que nos presentamos na anterior ola, a crise é a mesma. E unhas parecidas ás que xa presentamos todos os grupos en maio. É dicir, eu creo que este goberno non pode queixarse da súa oposición en absoluto. Creo que somos nobles na supervisión. E, por certo, a supervisión é unha tarefa fundamental da oposición. E aquí se fai con honestidade. Polo menos o noso grupo o intenta. Sabendo que tamén temos ferramentas para facelo de outra maneira, pero este é o noso estilo. E vai a seguir sendo este o noso estilo. Creemos que o goberno chega tarde estas axudas xa. Debería xa telas falado, consensuado e buscado unha partida para iso. E, desde logo,
na nosa moción anterior que pedíamos fondos da Xunta, igual que pide ahora o BNG, nesa mesma liña, coincidimos o 100% co BNG. Coincidimos o 100%. Bueno, outra cousa é que os grupos, podendo coincidir, incluso a veces, non poucas veces neste pleno, se teñen aprobado mocións, propostas e orzamentos con unanimidade, ou casi coa total unanimidade, isto hai que poñelo en valor tamén. Non é agora vender aquí un relato. Claro, quizás no pleno se perde protagonismo. Quizás nas comisións informativas ou nas comisións de outro estilo, na xunta de portavoces, claro, non hai cámaras e non hai focos. Pero ese traballo é tan sustancial ou máis como outro. E aquí hai moito traballo detrás, na oposición. E todos buscamos o mellor para arriba de nós, desde logo. Creemos que, e desde logo non aceptamos a acusación que fixo o alcalde de que buscamos confrontación, de que buscamos desgastar o goberno. Non. Poderíamos terlo feito e nunca o fixemos. Afortunadamente hai actas, hai vídeos, a xente sabe perfectamente como funciona o noso grupo. Vir a victimizarse cando xa non che queda outra alternativa que criticar a outros dos teus erros, culpar aos demais dos teus propios erros, cando eres un alcalde que deberías buscar consensos e buscas solo o non acordo coa oposición e a confrontación, creo, desde o noso punto de vista, desde logo non se está sendo honesto. E a honestidade en política é crucial, para nós é crucial. Pódense haber cambios de opinión, pode haber modificacións puntuais, pode haber modificacións grandes. Isto é democracia e o debate xustamente debe levar ao cambio de opinión e, polo tanto, eso eu creo que hai que dar esa normalidade. Eso sí, o victimismo é unha forma de mentir, calquera o pode facer, eso é certo, nós desde logo non vamos a victimizar. En todo caso, o que aquí, para eso nos elixiron os cidadáns, é para buscar solucións. Esta proposta do BNG é unha boa iniciativa, foi debatida xa a final de ano, cando xusto a anterior ola. Creo que hubo varias intervencións e varias iniciativas ao respecto, o Goberno tuvo unha, nós tuvemos tamén unha presentada en comisións informativas e abordada no pleno, que se aprobou, por certo, e creemos que aquí hai capacidade de traballo, hai capacidade de mellorar Ribadavia, e, desde logo, sabemos o que non hai que facer, que tamén é crucial e quizás é o máis importante para facer as cousas ben. E iso o intentaremos sempre. Moi ben, moitas grazas, Grupo Socialista. Cando un ten a sorte, porque é sorte, de haber sido 12 anos teniente alcalde e 4 máis alcalde, e ter que aceptar leccións de un señor que se adica ao que dixemos dende un principio, pois, home, é bastante molesto e é normal que interrumpa. Eu normalmente non interrumpo casi nunca cando está falando. O que pasa é que nunca falou. Empeza a falar agora e a victimizarse porque, como ben estaba dicindo o portavoz de Ribeiro en Común, é o que lle queda. E como sabe que é o que lle queda, intenta estar facendo campaña para dentro de 2 anos e medio. Porque o que contestou antes é para eso, Os que nos dedicamos á política sabemos de que vai isto. E dedicouse a eso, sabedes por qué? Porque, e vou vos explicar moi fácil, porque non contestou nin o que lle preguntamos ao principio, nin o que do que iba a moción de Ribeiro en Común. Do tema dos orzamentos non dixo nada. Nada, absolutamente nada. E a concelleira dedicoulle 25 segundos a contestar a oposición. Entón, non é un insulto que che digan que non traballas. Non é un insulto que che digan que non consigues inversións da Diputación cando consigues 125.000 euros e dices
que crees que é o que vai contemplado, estando nese propio goberno. Non é un insulto. Os veciños, como dices ti, tamén nos coñecen a todos. Algúns, 16 anos aquí. Ti non vas a chegar a estar 16 anos, nin de teniente alcalde, nin de alcalde. E iso sí que cho aseguro. Ti a min outro non o podes decir. Vale, porque xa foi. Pero eu a ti sí cho digo. E non o vas a ser. E sabes por qué? Porque, mira, ti sabes cantos alcaldes tuvo Ribadavia? Coñeces os nomes? Ou sabes cando menos o número de alcaldes que tuvo este concello? Na época democrática, me refiero, evidentemente. Non o sabes. Pois ese é o primeiro que ten que saber un alcalde cando se senta aí. Recordar os anteriores e saber cantos son. E vouchos nombrar. Eu si sei os nomes, o que non sei, evidentemente, todos os apellidos. Pero se anotei por se acaso me esquecía de algún. E vouchos nombrar por unha razón. Mira, son 9. Eso para que o teñas claro. Xa que falas tanto de respeto e de educación. Que falas de respeto e de educación que non exerces. Vale? E que non exerciches. Nin nesta pandemia, nin exerciches outro día. Cando outro que foi alcalde che foi dicindo que te estabas comportando indignamente. E te quedaches ali, como se nada houbera ido contigo. Nun alarde de prepotencia, sí. E nós, volvémoslo a decir alto e claro, o goberno traballa, claro que sí. Os compañeros teus traballan, claro que sí. E non poden dar máis, claro que sí. O único que falla aquí eres ti. Porque ti te dedicas a campaña electoral permanente, como che acaban de decir. Permanente. Entón, polo tanto, non lle digas aos veciños que os estás insultando, ti si que os estás insultando, que saben moi ben que ti traballas día e noite. Non, ti traballas día e noite para vender o teu. Pero a ti os teus compañeiros te importan moi pouco. E xa cho demostrarei tamén. Porque o tempo pon a cada un no seu lugar. A nós tamén. E a min tamén me puxo. Pero a ti te vai a poñer. Porque cando ocurra o mellor o que vai ocurrir, os teus compañeros van quedar onde ten que ocupar, donde queden, e ti sabes moi ben que o mellor onde vas a acabar, sei no eu. Sei no eu onde vas a acabar ti. Sei onde vas a acabar políticamente. Que o mellor é o que estás buscando. E xa, con isto vou dicindo xa a ciudadanía tamén, a educación, e o que ti presumes, xa veremos do que careces. Entón, os alcaldes, mira, foron José María Vázquez Pérez, Javier de Burgos Alfambra, Antonio Lorenzo Rodríguez, Miguel Fidalgo Areda, Jaime Dávila Sánchez, José Pérez Iglesias, Marcos Blanco Jorge, un servidor, e sabes, e ti, e sabes cal é a diferencia entre os 8 anteriores e ti? Que ningún, e algún está fallecido, e o digo claramente, e son da mesma cor política que a túa, ningún faría o que fixeches ti outro día. Ningún. Ningún collería un listado con personas que van ali nunha crise sanitaria e se porían na porta a facer o que non ten que facer un alcalde. E moitos destos alcaldes, naquel momento, solo seguramente tiñan, nin tan siquiera tiñan prácticamente a un bedel. E volvo a dicir, hoxe hai 100 personas ou máis traballando neste concello. Polo tanto, non era a túa función. E tes que contestar o que che preguntou o Grupo Socialista dende un principio, porque se non contesta, tes que dimitir. E se non dimites, teremos que poñer na rúa. Porque é o que se fai con aquelas persoas que minten e aquelas persoas que se aproveitan do cargo que ocupan. E iso é o que ti fixeches. Polo tanto, non cho vamos a permitir como grupo político. E non me mires así, porque unha persona que ocupa un cargo, me cho acabo de explicar, e se pon na porta dunha entrada para vender populismo e vender o que non debe, cando ten traballadores que os denigras porque lle quitas os papéis da man como se non superan ler. Sí, home, aquel operativo estaba organizado e tamén cho podo demostrar. E nese operativo ti non figurabas na porta. Nese operativo non figuraba o señor alcalde. Vale? Porque algúns que fomos moito tempo,
como che digo, representantes deste Concello e organizando o sabemos. Vale? Porque non só che deben lealdade a ti que eres alcalde, é porque ti penses que os que están fora, como dixeches antes, nun alarde de prepotencia, hai moitos que se avergonzaron da túa actitude. Sabes por qué? Porque hai moitos que saben cal era dos demais. E nunca sería esa. Nunca sería esa. Por lo tanto, leccións axustas. Leccións túas axustas. E, por lo tanto, estamos falando aquí de outra moción. Ahora vou ca moción. Mira, vir aquí dicindo que dixeches, non te digo como reproche a ti, que quede claro, que un goberno ten que ser valiente. En unha cuestión como esta, claro que ten que ser valiente. Como foi o goberno central, tomando medidas que eran moi duras. Claro que eran moi duras, encerrar a población dentro das casas. E claro que eran moi duras certas medidas. Sabedes o que aconteceu? Desde o minuto cero, o Partido Popular se dedicou a insultar, eso sí que insultaron, xa non digamos os de alade que están máis á extrema, pero desde o minuto cero a criticar e insultar todas as medidas que tomaba o goberno. E a que se dedicaron? Que isto vou, sobre todo ao que lle pedimos, porque decides na moción, nós vamos a aprobar, que quede claro, colaboración da Xunta, Concellos e Diputacións. O Concello de Ribadavia, de momento non pode axudar por o que estuvemos debatindo antes, porque non ten orzamentos. Primeira razón para que esta moción se denote a incapacidade dun goberno que tanto se ofende por decir que é incapaz. Non se pode decir, as cuestións son obxectivas. Deputación provincial. Acabo de ler o que poñen os gobernos socialistas nas outras diputacións. Esperemos que algo faga a Diputación con respecto a isto. Por certo, mañá temos pleno, a mí non me consta esta cuestión das axudas. Non sei se a levarán por urxencia, pero non me consta. Por lo tanto, sería outra pata que non funcionaría. Da Xunta, cando eu digo que o goberno central tuvo que tomar medidas moi duras, sí, eu vin a Pedro Sánchez como viu, eu teño que defender ao presidente do goberno, neste caso, de España, de todos, pero ademais do meu partido. Eu vin como saliu un goberno a decir vamos a hacer isto, isto e isto, pero isto ven acompañado destas axudas, destas e destas. E ustedes se van a ir para casa e van a tener esta ayuda e esta ayuda. Outro día saliu o cara dura do presidente que temos, que eso sí que o digo eu, me dá igual que me digan o que queiran, pero digo, cara dura, a decir que prácticamente encerraba a xente igual, porque ao final non pode facer outras cousas porque non veñen acompañadas de unha sola axuda. E o que se dedica é a dicirlle ao goberno central, os hosteleiros lle dicen, no, ustedes cierren a las 6 de la tarde, pero eu o que lle pido ao goberno é que adiante o toque de queda. É que é un insulto a inteligencia, porque se lle estás dicindo que cerren a 6, que máis dá que ahora adiantes o toque de queda se non poden abrir. Pero non oín, pois vamos a ter esta línea de axudas. Dixo, literalmente, no, es que ya le dimos 20 millones de euros. Dixen antes que a Diputación de Coruña puxo 14 millóns de euros para un colectivo específico, ou para uns. E este señor, o presidente da Xunta, dixo que a un colectivo de moita máis xente neste país, en Galicia, dixo que lle había dado 20 millóns de euros. Por lo tanto, que teñamos axudas, ou allá cheguen, pero é que eso é a previsión que ten que ter un goberno. Ou é que ahora, porque claro, o goberno central nadie poderá discutir que non o colleu isto en fora de xogo como a todos os gobernos, pero a estas alturas, el de salvar la Navidad, e decirle al gobierno central que as medidas que tomaba que non eran xustas, e resulta que ahora lle dice ao goberno central que vuelva a coger las competencias. Porque isto é o que estamos escoitando, é que é de tomadura de pelo, igual que nos pasa a nós nesta corporación. Entón, claro que sí que me quedo co que decías, Maite. Claro que os grupos de esquerdas,
Claro que lle toca responsabilidade en cada sitio que estamos. E tío decir moi ben, a todos. E alá onde se incumplen, e alá onde non se fai o seu traballo, lle toca mudar as cousas. E remato, porque outro alarde de prepotencia, que a que está caíndo se nos dice que é o partido máis votado. Mire, ese é o argumento do PP, sempre, que é o máis votado, sempre cando non ten que coller e facer pactos, por exemplo, como co Jácome. Por exemplo, xa lle poño un exemplo así de sinxelo, non? Que vemos todos. Vostedes son capaces de calquer cousa, aínda que non sexan o máis votado. Eso sí, cando os demais teñen o doble de votos que vostede, como este caso, vostede dice que son el máis votado e non sei que. Se digo unha cousa, que eu sempre o defendín tamén. Eu son un partidario deso, sí, pero con unha segunda volta. Explicoulle moi ben o portavoz de Ribeiro en Común. Con 3 partidos de esquerdas, e vostede solo de dereitas, levámoslle 2.000 e pico votos contra 1.000 e poucos, non hai problema en que o primeiro e o segundo volvéramos a confrontar. E lle aseguro que vostede non estaba sentado aí. É así de sinxelo, Entón, é tan sinxelo como que lle vou dicir agora. Se os demais grupos teñen o doble de confianza, como dice vostede, da ciudadanía, pois tamén, eso tamén é importante, independientemente de que vostede este aí porque é a máis votada, porque entón non nos respeta. É así. Entón, leccións, xa lle digo, as xustas. Aprobar axudas. Nós vamos a aprobar esta moción, volvo a decir, como mera intención. Pero teremos que sentarnos, traballar, falar co sector, non chegar con axudas lineais de 300 euros que se saca de la manga al alcalde. Non, hai que poñerse a traballar co sector, a hora que está, e decirlle que necesitan. Porque ao mellor, como me comentaba a min algunha persona dese sector da hostelería, ao mellor non necesitamos que nos den 300 euros, porque con eso non vamos a facer nada. Ao mellor necesitamos unha plataforma que nos poida axudar para vender os nosos produtos, vender as nosas necesidades, por poñer un exemplo, pero hai que escoitalos. E para escoitalos, claro, hai que xuntar a todos os grupos. E iso é o que non se quería facer. Entón, se queremos facer eso, temos moi fácil. Claro que o temos moi fácil. Os demais sabemos como hai que facer. Hai que escoitar a xente e despois facer as cousas. E remato cunha cuestión. Mire, os que estuvemos nun goberno sabemos que isto ten que ser unha crisis moi dura, que hai que tomar decisións moi duras no momento. Por suposto. Pero tamén sei, porque estuven, que o traballo disminuiu un 90%. E iso non hai que non o discuta, porque evidentemente, se non hai actividades culturais, se hubo un parón de meses, se hubo un parón de actividade económica, pois evidentemente hai moitísimo menos traballo no Concello, por razóns obvias, administrativo, deportivo, de todo tipo. Non tes problemas cas asociacións de deportes, non tes problemas para organizar a festa da historia que leva un traballón porque non a houbo, etcétera, etcétera, etcétera. A donde vou con isto? Que aínda peor mo poñedes para decir que estes señores non tuveron tempo, como acaban de decir, de elaborar un orzamento. Ou polo menos de pensalo. Porque tuveron tempo máis que de abondo. Porque imaginádevos o que tiñan que facer os demais, que tiñan todo eso que estou dicindo, sendo tamén 5 e elaborando os orzamentos. E aínda así falaban cos concelleiros e concelleiras dos demais grupos. E chegaban a acordos e os quitábamos adiante. Ollo, os quitábamos adiante. Menos que axuda do que acaba de decir aos demais que non axudamos. Señor alcalde, yo repito, creo que por última vez, vostede leva e alardeou delo aprobados 2 orzamentos gracias á oposición. Eu, sendo alcalde, non aprobei ningún gracias a vostede porque non apoiou ningún. En momentos tamén duros, porque os problemas desta vila sonlle graves desde fai moito tempo.
desde fai moito tempo, e vostede non apoiaba tampouco, e tiñalle casi os mesmos problemas que teñen hoxe. Ora multiplicados por isto. Pero vostede non axudaba. Que pasa? Non valía Viva Ribadavia sempre. A min valeume cando estuve aquí na oposición. Entende? Polo tanto, esa milonga que lle acaba de contar aos veciños tamén se ve con datos. Vostede 0 presupostos aprobados, e nós aprobamos ou facilitamos que vostede aprobara 2. Sin COVID. Sin COVID. Por lo tanto, donde hai papeles, si, non se extraña, creo que non se acorda nin o que hai, os primeiros e os siguientes. É que non se acorda vostede nin o que o Partido Socialista axudou a vostede. Pero si se acordará o que vostede nos facía a nós. Por lo tanto, manos que non dais, que esperáis? O problema é que os veciños, claro que esperan, pero non só esperan por vostedes 5, estamos 13. E se os 5 non dan, pois hai outros 8 que damos. É así de sinxelo. E vostede, ao mellor, ten que vir aquí a decirnos que nós non damos. E xa veremos o que pasa. É así. Pero clases de educación e de non sei que, cando non lle digo as faltas de respeto que hai neste plenario, porque son de carácter personal, e a mí me parecería hasta vergonzoso decilas, pero vostede as ve como a min, A un plenario se ven a outras cousas. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Grupo Popular. Primeiro, gustaríame apuntar simplemente unha cousa que se apuntou aquí de que a miña intervención foi de 25 segundos. Realmente non as mido, nin as mido nunca, porque realmente non pensei que isto fora cuestión de tamaño, non? Dende logo, creo que non debería facer falta, pero por se acaso vou non dicir, é dicir, que ninguén pense que as miñas intervencións son curtas por falta de aprecio ou de respeto á oposición. Simplemente creo, por exemplo, nas nosas tamén, é dicir, é a miña forma de ser, tampouco creo que haxa que botar aquí un speech de 30 minutos, basicamente porque ao mellor, se nos poñemos a mirar o tempo que cada un vota falando da moción que estamos tratando neste momento, algún ao mellor sorprenderíase. Vale, entón, dito isto, se en ese caso vos sentistes ofendidos ou algo, que sepades que en ningún momento é esa a miña intención. E xa, indo á moción que nos trae ahora mismo, ese folleto que era donte, o sea, o periódico de onte, de hoxe, porque hoxe, igual, claro, hoxe había outra reunión dos colectivos, digamos que todo foi liderado por o clúster de turismo, onde están representados as 3 administracións e tamén o sector. Hoxe, polo menos as noticias que hoxe tiñan é que se está casi chegando a un acordo pechado, e creo que a cuantía sí que chegaron a un acordo, que eran en total 100 millóns de euros. Eu, por o que puden ler, creo que só faltaba, chegar a un acordo de quen sería a administración que se encargara de alguma maneira xestionalos ou repartilos entre os sectores. Nese acordo, efectivamente, é un fondo de axuda a pymes, hostelería e todo iso, entre as 3 administracións, é dicir, dende Xunta de Galicia, creo que ahora mesmo lle tocarían alrededor de 75 millóns, e despois o resto entre as diputacións, que ven, creo que era algo sobre 5,5 millóns, e o resto, que lle correspondería aos concellos. Entonces, entendo que de alguna maneira xa estamos aprobando eso, non? De maneira que, nos vamos a votar a favor desta moción, pero esperando un pouco o resultado desas negociacións, que en principio, polo que vin, espérase que mañán, que creo que van a ter outra nova reunión, que mañán que cheguen ao acordo definitivo. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queredes un segundo turno, se non, turno de peche para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. Mariluz, como dices ti, o tempo que se emprega en defender unha moción ou en explicar, pois cada un ten a súa maneira de explicar ou de facer as cousas.
ao mellor os grupos da oposición o que nos temos queixado é de que a veces dades poucas explicacións, ou casi sempre, non? Incluso en comisións, porque os grupos que vimos as comisións facemos a nosa función de concelleiros, non? Pero a veces o grupo de goberno tamén xa o que ten que traer os deberes feitos e dar explicacións e facer informarnos, e a veces danos a sensación de que temos que estar nós, veña pregunta, como fiscalizando. Entonces, eso non te sintas, por a miña parte polo menos, o sea, de que non das pouco tempo nas túas intervencións, pero bueno, como dices ti, cada un ten a súa maneira de ser. Eu tamén creo que son a concelleira que menos tempo paso non explicando as miñas mocións, porque eu as miñas mocións explicoas, a veces enrollome máis, a veces enrollo menos, e mira que eu falo, pero bueno, en cousas de darlle voltas e voltas e voltas e voltas, ao mellor si son a que menos, ao mellor vou máis ao grano e non dou tantos rodeos. Agora, volvendo á moción que presentou o BNG, aquí tamén decimos que nos apoiamos as medidas que se estimen necesarias para frear esta pandemia, por suposto. E dai que pidamos que, xa que, como comentei antes, o sector se pecha, pois que vayan acompañadas de axudas. Grazas aos compañeiros por aprobar a moción e por defender tamén este sector. Eu tamén apuntaría que hai moitos sectores ahora mesmo que están pedindo claramente SOS desde todos os sitios, moitos sectores. Entonces, a obriga do goberno en xeral, é escoitar os sectores e non poñerse de perfil nunca, non poñerse de perfil e menos botarlle a culpa aos demais de todo o que pasa, porque hai que asumir. O máis importante nesta vida, das persoas tamén, é asumir que nos equivocamos e que todos erramos e cometemos erros, entonces intentar rectificalos. O que propoñemos sempre é que se fagan propostas e se aporten solucións aos problemas que estamos vendo. Entonces, como digo, é de humanos equivocarse e a veces hai que reconocer os erros e non botar sempre a culpa aos demais ou poñerse de perfil. Moitas grazas a todos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto octavo, moción do Bloque Nacionalista Galego por unha factura eléctrica máis xusta. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de xaneiro de 2021, adoptou o seguinte dictamen: demandar unha tarifa eléctrica propia para Galiza para que, atendendo aos custos de produción, a factura da luz sexa máis barata que a actual en beneficio de consumidores particulares e empresas. A eliminación dos suplementos territoriais da factura eléctrica. Unha baixada do IBE na factura eléctrica do actual 21% ao 4% superreducido conforme a un ben vital para o benestar. A garantía de suministración eléctrica para toda a poboación, establecendo medidas para que non se lle poida cortar a luz a ninguna persoa sen recursos. A creación dunha empresa pública galega que integre os encoros que remataron o período de concesión, socializando os beneficios xerados pola produción eléctrica. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro Ribeiro en Común Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno, PSOE e PP, fica dictaminada de xeito favorable. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois moitas grazas. Vamos entonces a defender esta segunda moción que traemos a este pleno, que dice que é unha moción por unha factura eléctrica máis xusta, porque nos parece moi injusto o que está pasando. Moi injusto, como xa se mencionou antes, que nestos días en que as temperaturas caeron en picado, pois que justamente se aproveite para poñer a luz e o seu prezo a un custo que casi ninguén pode pagar. Tamén se mencionou e se menciona aquí nesta moción que moita poboación galega xa está chegando o que se chama pobreza enerxética. E pobreza enerxética significa que moita xente, moitas familias non poden permitirse pois encender a calefacción o tempo que lle fai falta, non que se están na casa cos seus fillos, ou non poden pois que teñen que elexir, por así decilo, entre pagar unha factura da luz ou comer ou chegar a fin de mes.
Entón, nos parece que isto debería revertirse e, sobre todo, que hai solucións para facelo, como xa incluso aportamos aquí na nosa moción, pois unha baixada do IBE, por que non? Por que non se pode facer? Sí que se pode, como decíamos, nas mascarillas ou nas máscaras non se podía, despois se fixo. E, sobre todo, o que nos parece moi importante que señalamos tamén aquí é que se garantice o suministro eléctrico a toda a poboación, que non se lle poida cortar a luz a ningunha persoa sin recursos, porque eso sí que xa me parece o máis triste, porque é un ben necesario vamos, me parece que ninguén na nosa sociedade debería poder chegar a quedarse algún día sin luz ou sin poder quentarse ou sin darlle de comer aos seus fillos. Aquí tamén señalamos que moitas veces se poñen trabas incluso desde as propias administracións, porque sí, hai tickets eléctricos e tickets de bonos térmicos, pero poñédevos a facer unha solicitude de bono eléctrico. Pasaba como cando era do de Telefónica, porque eu, cando vivía a miña avoa, yo facía a reclamación de bono social para a Telefónica, e mi madriña, as cartas que viñan reclamando e pedindo cousas que veña a mandar e que veña a mandar, pois no bono eléctrico pasa absolutamente o mesmo. Vamos, non se veñan a casa a mirar e a sacarche unha foto por xente que eu sei que o pediu, porque, bueno, entonces as propias suministradoras, que son as que se enriquecen, tiñan que subsanar isto dunha vez por todas. A electricidade que producimos é máis que suficiente, máis que excedente, entonces non se pode permitir que sigamos pagando este precio para a luz cando somos o país que máis producimos e encima temos que pagar para que non la leven a outros lados e a consuman noutro lado. Tamén demandamos unha tarifa eléctrica propia para Galiza, que xa temos feito en outras ocasións, para que, sobre todo, conseguir un abaratamento nesta factura da luz. En principio, nada máis. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Que anda para Ribeiro en Copa. Ben, grazas. Bueno, cando falamos de tarifa eléctrica e de luz eléctrica, falamos de moitas cousas quizáis máis profundas, non? Quero dicir, máis profundas, máis de calado. Falamos de dereitos tamén, moitas veces, sobre todo en determinados territorios donde no inverno as temperaturas baixan moito, sobre todo en sitios ou vivendas donde o que é a hábitat non é tan digna como se merecería, e o mismo acontece no verao, non? Donde hai excesiva temperatura. Falamos de benestar, polo tanto, e falamos de algo parecido que é a vivenda. E o problema no Estado español é que nin a vivenda, a pesar da Constitución, nin a dignidade na propia vivenda, como pode ser o acceso á enerxía, non están garantidos. E o peor é que fomos a pior, porque todo o mundo pode recordar cando o Partido Popular, como sempre, neste país, cada vez que hai un problema, está o Partido Popular por detrás, privatizou a empresa pública que había aquí. Pero que esa non é o principal agravio que fixo, que xa é importante, sino que, ademais, estableceu unha regulación de cálculo da factura favorecedora, e este é onde reside o problema, polo menos o grupo bastante respetado e prestixioso de economistas frente á crise, a súa bala de profesores universitarios, dicen que o problema tamén está na clave de 2013 que se introduciu para calcular a tarifa de luz. Por suposto, quen estaba detrás, o Partido Popular. Entón, o Estado español, esa reforma da enerxía, do acceso á enerxía e de garantirlle á xente o acceso á enerxía é unha conta pendente. É unha conta pendente. Desde o noso punto de vista, é moi triste, moi indigno, e os gobernos deixa moito que desexar, non son os vos gobernos, que non lles preocupa esta cuestión. Porque é moi triste estar nunha casa incómodo, bueno, en fin, moi difícil.
é lamentable que os gobernos non atendan esta cuestión. E, ademais de criticar o PP, tamén teño que decir que os gobernos que se adxudican ou se dicen progresistas deben ser moito máis valentes e audaces, polo menos nestas cuestións. E isto é unha conta pendente. Pero a maiores, os concellos, nos vamos a votar a favor da moción do BNG, nos gustan, ademais, concordamos con todos os puntos, pero creo e creemos, Ribeiro en Común, que os concellos podemos facer moito máis. O temos defendido en toda esta legislatura, só defendimos na anterior, e o vamos a seguir defendendo, esteamos donde esteamos. Os gobernos teñen que facer moito máis. É certo que moitas veces non é tan fácil detectar certas necesidades de certas familias, eso é certo. Pero, desde logo, os concellos teñen ferramentas de abondo. E unha familia desprotexida non é o mesmo ter que andar tú pedindo, porque é algo que ningún cidadán do mundo, nin o máis humilde, lle gusta facer, que outra cousa é que sexa un dereito que o Concello che otorga. É un dereito, e os dereitos se exercen. E a mendicidade non é democrática, desde o noso punto de vista. Pode ser un parche, pode ser unha solución, pode ser unha tarefa noble, o é. Non estamos criticando iso. Pero creemos que hai que exercer dereitos. E os dereitos van acarreado ao exercicio da cidadanía. E isto é o crucial, polo menos para progresar como sociedades. Nos parecen todos os puntos do BNG que traio xa aquí correcta. Ademais, facemos tamén fincapé en que este país, que Galicia, tamén ten as súas peculiaridades. E ten tamén os seus factores que, desde logo, son especialmente sangrantes no cómputo do todo o Estado. O digo porque non somos un país produtor de enerxía. Todos e todas recordades seguramente como acabou aquel chamado plan eólico do bipartito. Todos sabemos, ou se non o sabe todo o mundo, o digo eu, todos sabemos onde está Beatriz Matos, conselleira do Partido Popular, excompañeira de butaca do actual alcalde. Está, por suposto, nunha compañía eólica, eléctrica, vinculada, igual que Taoces, á legislación e á xestión que fixo a anterior, o que se suele chamar portas giratorias. Portas giratorias que no Estado español son moi amplas e que hai de todos os partidos que pasaron polo goberno. E iso quizás é a explicación de por que na realidade Galicia está como está. Nos creemos que se nos producimos enerxía, o primeiro é que as empresas que producen aquí teñen que cotizar aquí, teñen que xenerar Produto Interior Bruto aquí en Galicia. Isto tamén é beneficiario para a poboación. Non o vai a dicir Feijóo nin a Televisión de Galicia, pero iso é un feito clarísimo. Te vas a Holanda, a Dinamarca, países en tamaño e en poboación parecidos ao tamaño de Galicia, e ves, e che dá moita rabia, o aproveitamento enerxético que teñen ali, con recursos moi parecidos aos nosos, e che dá moita rabia o expolio, porque é así, o expolio que o Estado español, de diferentes gobernos, lle fixo a Galicia e lle fai a Galicia. E, fundamentalmente, e o máis importante, gracias, como decían na India, gracias aos colaboradores que temos aquí no goberno de Galicia, claro. Porque todos sabemos que no bipartito foi unha oportunidade perdida para facelo de outra maneira. Non digo que eso fora a solución, non, para mí non o era. Pero, desde logo, entre aquelo e o que agora temos, é obvio que, novamente, cando hai un problema en Galicia, normalmente está o Partido Popular por detrás, sendo o culpable desta situación. Pero non me estendo máis, creo que é unha moción necesaria, darlle as grazas ao BNG por traerla hoxe aquí, agardemos que valga para facer forza no conxunto do país de cara a esta reivindicación,
e en última instancia, igual que Revirón Común fixo en outras circunstancias e motivos, vamos a seguir pedindo co Concello, que ten funcións propias e que pode facer moito máis para que ningún veciño quede atrás, nin pase frío, nin pase calor excesiva, teña, ao fin e ao cabo, un hábitat digno para os seus fillos e para eles mesmos, sin necesidade de andar pedindo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Que anda para o Grupo Socialista. Sí, para ser rápido e concreto polas horas. Como decía Brais, este é un tema moi complexo, xa se ten debatido aquí moitas veces. Nos concordamos na moción, vamos a apoiar, pero hai que decirlle a xente, o decía Brais, non facerlle trampas, e non digo pola moción, ollo, digo por os argumentos que se empregan a veces para botarlle a culpa que non a ten. Este goberno leva un ano, acaba de cumprir un ano, o goberno central. Como ben apuntou Brais, isto ten uns precedentes. E para que nos fagamos así unha idea que nos van a entender os poucos que nos poden estar escoitando agora ou os que nos escoitarán despois, eu recordo cando se privatizan as televisións, ocurre algo similar, non? Entón, naquel momento gobernaba o Partido Popular e se empeza a decir non que a privatización en si mesma cando sale Telecinco, Antena 3 e demás, non. Falo de cando se privatiza o fútbol e todo isto, non? Entón, que ocurre? Empezan a decir que, claro, evidentemente, despois vamos a tener que pagar por todo. Daquelas, algún estaba, pois, donde estaba colocado, e algún colocou aos seus amigotes. Entón, ao final acabou ocurrindo isto. Isto se ten avisado en sucesivos anos do Partido Popular e todo o demais. Porque a xente ahora, por iso digo que non se leva a confusión, dice, no, es que el gobierno tiene que hacer. No, vamos a ver, ten que facer moitas cousas, e das que se dicen aquí, moitas. Pero hai un problema, que isto é un incremento da parte fixa da facturación, que o controlan as empresas. O sea, non é un incremento de impostos, non é un incremento de tarifas que poden cambiar ou tal. Non. Isto é un mercado mayorista europeo que controla este tipo de cousas. E que pasa? Chegan as olas, que é indecente, que vaya por diante, chegan as olas de frío, chegan as épocas en que se pode tirar menos do consumo de enerxía solar, porque evidentemente cos episodios que tuvemos estes días, pois pasa o que pasa, se pode tirar menos do consumo eólico e todo o demais, e as eléctricas aproveitan para pegarlle un sablazo á xente. E é así, o sea, non hai outra cuestión a discutir, digo, basicamente e moi sinxelamente, pero é así. Que terá que facer este goberno, que xa ten que facer? Primeiro, potenciar as enerxías renovables, ben o decía Brais antes, moito, facer fincapé en proxectos que leva feito moito, porque leva un ano gobernando, pero xa sabemos que tuvo que votar a algúns do goberno por o que facían con algunhas caixas e demais, non? Pero digo isto porque aprobamos un proxecto de aforro de eficiencia enerxética que levamos tido 2 ou 3 nos últimos 2 anos bastante importantes para este Concello. Cal é o problema? O problema é, porque sempre yo explicaba eu aquí aos técnicos, tú te fartadesvos a vender que aforrades en poñedes luces que consumen pouco, non sei que, cada día pagamos máis de luz. Claro, é verdad, porque de pouco vale que baixemos o consumo e o baixamos hasta límites insospeitados se che suben a tarifa ou, digamos, a facturación cada 2x3. E esta é a realidade. Por iso, desde o noso punto de vista, este é un tema moi complexo que vai máis alá do que eu entendo que o BNG, como partido que defende por enriba de todos os intereses de Galicia, o ten que circunscribir a esta situación, pero vai máis alá e vai, como digo, a outras instancias que incluso trascenden aos gobernos. Pero eu espero, desexo, e así o apoio, que este goberno, o goberno central,
o goberno que preside o meu partido e outro partido, que neste caso é Unidas Podemos, pois teña a valentía de certas cousas, pois afrontalas e intentar paliar na medida do posible o que estamos debatindo hoxe. O gallá sexa así, isto xa o digo eu, porque sempre buscarán o mecanismo para que paguemos igualmente, como co petróleo ou con outras cuestións. Pero, cando menos, que sepamos que hai gobernos ou hai administracións que intentan paliar o que os que sempre ganan, que non son os gobernos, pois non ganen tanto. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Grupo Popular. Bueno, a verdade é que, bueno, podríamos decir que o que era o espírito da moción, pois que, bueno, casi, coincidimos casi o 100%, e, bueno, si digamos que si fóramos tratando de desexos, pois tamén podría dicir que case coincidimos ao 100% con todos os puntos. Que pasa? Que, como ben se apuntaba, entendo que, bueno, que este é un problema ou unha circunstancia que vai máis alá do Concello, que vai máis alá dos nosos límites, do noso campo de actuación, que, tendo en conta isto, pois a noso voto vai ser a abstención. Moitas grazas. Quenda de peche para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, grazas, sí, moi breve. Bueno, grazas aos compañeiros por apoiar a moción e por todas as explicacións que dan e que nos aportan. É decir que, xa rematando, como digo, sendo moi breve, pois que todos sabemos quen está detrás desas grandes empresas, que son as que máis se benefician, e o único que nos importa, pois, realmente é que as persoas, que son os consumidores finales, pois que non se vexan perxudicados, porque realmente agora, cando, como dixen antes, cando veu esta ola de frío, pois foi cando empezamos a ver comentarios da xente que efectivamente, que demandaba que non podían atender esas... Claro, se che fan unha comparación do barrio máis rico dunha cidade, que pode ser, e o barrio máis pobre, pois hai comparacións abismales, porque hai a xente que lle dá igual que lle veña un recibo de 100 euros que lle veña un de 300, porque eles poden pagar. Eles poden pagar, unha persona que teña un poder adquisitivo máis elevado, pero nós neste caso temos que pensar en todos. Entonces, como xa dixen, como nadie se debería poder cortar a luz nin quedar sin luz nin nos mucho, pois nos parece que hai que chegar a todos, que é o máis importante. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón á votación da moción. Votos a favor. 8 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 4 abstencións. Bueno, 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos xa ao seguinte punto, que é o punto 9, mocións de urxencia. Non sei se hai algunha moción de urxencia. Non? Bueno, pois pasamos logo ao 10º punto. Rogos e preguntas. En primeiro lugar, Bloque Nacionalista Galego. Ben, grazas. Quieto aí, que se me escapa o micro. Bueno, aquí eu quero facerlle un rogo que creo que xa leva feito desde o principio deste pleno e que xa expliquei que, como me sorprendeu ou nos sorprendeu ao noso grupo o resultado do cribado, sinceramente, alegreime, pero sorprendeu-nos que fora negativo en todas as persoas que se presentaron, que me alegrei, pero sorprendeu-me. Pois eu pediríalle que o Sergas estudie ou nos faga chegar se realmente foi eficaz, resultou tan efectivo como se pensaba, ou que nos poida transmitir, porque os casos seguiron aumentando. Evidentemente, ahora, hoxe, baixaron os casos, debido a que tamén moita xente que se contaxou ao principio pois xa está dada de alta, afortunadamente. Tamén yo fixen chegar por vía telefónica que o mellor, que incluso vin na prensa que Ribeiro en Común mencionaba, do mellor empezar a facerse a cribados en grupos diferentes. A situación que hai agora nos centros, pois penso, nos centros escolares me refiro, penso que dentro do que cabe está bastante controlada, porque evidentemente que se
o contaxio está fora, pois algún neno se vai contaxar, pero bueno, que se vixíe tamén eso, en posible caso que se poidera precisar que se faga, porque tamén é moi importante que cando unha persona necesita facer unha PCR ou unha proba, pois que se lle faga pronto, que non teña que estar na casa esperando 15 días. Eso me parece moi importante. Os Sergas que se poña as pilas tamén. Despois, pregunta tamén relacionada con unha reunión que se nos comentou que se iba a facer que houbía Consello Escolar, perdón, no CRAC Amencer e no Ceibro Ribadavia, penso. Entonces, eu, por lo menos, quería eu e o noso grupo saber que se demandou, que se falou aí, se pode. Claro, bueno, estaba a concelleira, pero non sabe nada do que se falou, nin do que se propuxo, nin o que se pediu por parte de... Eu, se non ten problema, contéstalle a concelleira, ainda que os rogos e preguntas generalmente contesta ao alcalde, pero prefiro que faga ela porque era quen estaba. Entón, se non ten inconveniente, pois... Nas comisións, sí, nas comisións falaches, bueno, falamos todos de que iba a producirse esa reunión. Entonces, eu mesma che pedín que como iba a haber algunha representación das AMPAs, que son a representación dos pais, a representación de todos, pois que lle transmitiras ou que nos transmitiras despois a nós se había algún punto que se chamou a atención ou que les demandaran ou que les pediran, ou se lle transmitiches tamén que a corporación todos estamos preocupados. Nada, en principio todo, bueno, que estamos falando ahora mismo do tema COVID, dixeron que, por ahora mismo perfecto, que non teñen ningún caso, nin no CRA, nin no CP. No CIP só había un rapaz que parece ser que non estaba indo a clase, porque estaba unha familia contagiada, pero susto colleron no que foi nas vacacións de Nadal, que se incorporara. Despois, do estudio que se había falado dos cualificadores da dixo o director Víctor dixo que hai un estudio da Universidade de Santiago que están facendo como unha proba piloto en varios colexios para mirar os tempos, sobre todo do que teñen que estar abertas as ventanas, as ventilacións, esos, para mirar así. Moi ben, pois moitas... Agora tamén Noé do Grupo Socialista había preguntado por un tema do comedor, preguntei a Víctor e dixo que en principio que non tuveran ninguna queixa dos pais, nada, todo o contrario, dice que ten queixa hacia os pais porque os nenos que a maioría non comen nin verduras, nin pescados, nin cremas, e que é unha loita diaria, pero que sobra comida todos os días, que en principio que está todo como sempre, Bueno, pois grazas, Yolanda, é mellor que as cousas vayan a ben. Xa digo, os casos non sei cantos chegou a ver, pero bueno, a información que ten o noso grupo é que a día de hoxe creo que non hai máis ca 7 casos en todo, pero bueno, hai casos repartidos. Hai algún caso no IES, algún caso no Ceibro Ribadavia e algún caso no CRAC Amencer, Entonces, pero bueno, como digo, penso que tamén eses contaxios viñeron un pouco de fora. Sí, un pouco de fora. Agora que apuntas o do comedor, que Noelia sí que preguntara, eu vou facer outra vez unha defensa a ultranza dese comedor no que eu participei como voluntaria cando a miña filla estaba e era usuaria, porque, vamos, a comida faise ali, non ten nada que ver o catering que se traía, cando era eso. A comida faise ali, sale directamente das potas para as bandexas e vai por as mesas e, efectivamente, moitos nenos comen moi mal, entre elas unha era a miña filla. Entonces, obrigar non se lle obriga, porque os nenos a veces pasan o mal, pero en canto a comida non sei se cambiou moito, pero daquela era, vamos, porque as nais tamén comíamos ali, e creo que siguen comendo. Xa remato cunha última pregunta,
que vin nun acto de goberno que me sorprendeu unha factura que se pagou a unha asociación cultural, pero que era de data por as festas do ano anterior, por as festas do Portal. Non sei por que pasou isto, se me pode explicar, con isto remato. Sí, era unha factura que quedou pendiente de reconocer e entonces se cargou con cargo crédito, quedou pendiente de reconocer no ano 19 e se cargou con cargo crédito do ano 20. Vale, por moitas grazas. Ribeiro en Común. Ben, grazas. Ben, o primeiro, e desde logo, obviamente non estaba na nosa intención preguntar ao respecto, pero si nos gustaría, non a nós, porque nos non a fixemos, sino que se respondera neste pleno sobre a pregunta que fixo o Grupo Socialista respecto ao uso ou non dunha proba, non? Unha pregunta, eu creo que, bueno, pode ser calibrada ou valorada dunha ou doutra maneira, con máis ou menos intensidade, pero desde logo creo que se fai unha pregunta que consideramos importante sobre en sede plenaria debe ser respondida, e se non, na propia omisión ou no propio silencio vai a resposta, non? Para nós, e esta semana registramos diferentes iniciativas e me gustaría, e son rogos que queremos facer, temos algunha pregunta, pero queremos facer estes rogos. Desde logo, a situación pandémica en Ribadavia sigue sendo moi preocupante, non o valoramos así, o valoramos desde fai moito tempo, e, sobre todo, desde fai un mes que pedimos, fai 3 semanas, que pedimos unha xunta de portavoces, justamente para valorar todas estas informacións. Se nos contestou esta semana que podía ser. Claro, esta semana sai pleno. Nós estamos dispostos, a pesar de todo, e así lle respondín ao alcalde, que eu sempre, o noso grupo, se non podo eu, sempre asistiremos ás convocatorias institucionais, sempre. En todo caso, que conste que levamos pedindo xunta de portavoces, que pedimos información nas comisións informativas da semana pasada e que nunca, a día de hoxe, ainda non temos información importante sobre a situación do COVID, sobre a situación dos seus efectos. Hoxe mesmo preguntamos por escrito, onte, quería decir, sobre se hai persoal traballadoras ou traballadores do Concello que tiveran COVID. Preguntamos, ademais, sobre o mes de xaneiro, con este repunte, como é lóxico, e entendemos, polo menos así nos chegou aos nosos oídos, que había algún, ou algúns, non o sabemos. Nos parece de suficiente relevancia se hai un traballador municipal que se nos informa os grupos desde o noso punto de vista. O digo porque despois se victimiza e se dice que nós vimos aquí a criticar, pero claro, o cargo e a responsabilidade de concelleiro hai que defender a súa dignidade. Eu sempre digo que eu aquí non veño a quentar o sillón, nin a pasar o tempo, nin a aburrirlles a algúns que bostezan a veces. Nin a nada deso veño. O día que me canse me vou, pero mentras teña enerxía e ilusión polo meu pobo, aquí estarei. E eu fago este traballo en favor de Ribadavia. Se alguén pensa que é unha crítica ou que simplemente temos algún problema persoal con alguén, se equivoca. Nos problemas persoais con ninguén ou con case ninguén. Solo con algún que nos ataca ou nos insulta, cobardemente, anónimamente, eso sí, pero nada máis. Nada máis. Eu creo que falando todo o mundo se entende, uns días podeste levar mellor, outros días pior. Iso sí, o cargo e o representante se respeta, aos concelleros se respeta. E eu teño que dicir que non se nos está respetando nesta crise, porque aquí estamos sufrindo todos. Aquí estamos sufrindo todos. E seres queridos, nos mesmos e todos os nosos veciños. E que se enterarse por fora de que hai unha traballadora ou un traballador que foi positivo, é unha falta de respeto. E iso sí é unha falta de respeto aos concelleiros.
Desde logo, eu creo que isto eu non o vou a permitir. De verdade, non o vou a permitir nunca. E esta é unha pregunta que quero que se me conteste agora. Si así se estima, e se non, pois está registrada desde onte. Comentaba Maite e lle respondeu a concelleira, inda que creo que os veciños e veciñas que nos poidan estar seguindo non o escoitaron porque non tiña micro a concelleira de Educación. Preguntaba por si se falara de COVID nos consellos escolares do CIP e do CRA. Bueno, eu creo que moitos e moitas vistes na prensa, porque a Xunta de Galicia, a Consellería de Educación e os Sergas publican os casos que hai, e iso lle chega a prensa. Os concelleiros non nos chega, por certo. E é unha reiteración o que está pasando con este goberno e co alcalde, que non nos informa e moitas veces nos enteramos pola prensa destas cousas. Según o público a prensa, e polo tanto, isto é unha cuestión que indico a fonte, a prensa, hai, ou había, o 26 publicaron, estamos a 28 de xaneiro, 2 casos positivos no CIP, 4 no CRA e 3 no IES. Isto é o que di a prensa, vale? Bueno, é unha fonte da Xunta, a prensa. Bueno, eu vin a publicación da prensa o 26, co cal serían do día anterior, 25. Vale, evidentemente isto poden modificarse máis ou menos. Pero non quero centrar a atención nisto, porque a uns lle pode parecer moito, a outros pouco. Non é unha cuestión de valorar iso, porque é un tema excesivamente delicado e creo que temos que ser prudentes. Pero nós pedimos que o Sergas faga un cribado en Ribadavia, igual que está facendo en outros colexios. É certo que en outros colexios, con casos con números máis preocupantes, eso é certo, pero ao mesmo tempo quero facer unha mención e unha reflexión. A maior parte dos casos positivos son asintomáticos. E o terrible deste virus é que son os síntomas os que che detectan e te dicen que estás contaxiado. Por eso a función dos cribados. Por eso nós pedimos un cribado tamén no noso colexio, a pesar de que hai outros colexios que teñen cifras máis preocupantes. Eso é certo. Según as información que acaba de dar a concelleira de Educación, parece ser que isto é interpretación, porque é unha pena que os veciños non o escoitaran, que a situación do COVID non preocupaba no claustro ou no Consello Escolar, non? Bueno, me imagino que quería dicir que os datos non son preocupantes, porque me imagino, evidentemente, eu con isto non quero facer demagoxia e, polo tanto, quero dicir iso. Pero creo, francamente, creo que lle preocupa a todo o mundo, aos gobernos, á oposición, a todos os grupos, e creo que deberíamos facer forza, de verdad, como Concello, para pedirlle aos Sergas que faga isto. Mais alá de si non hai ninguén, tampouco a concelleira, creo, non lle entendín que o pedira, non hai ninguén no Consello Escolar que pida ese cribado. Creo que ten que ser o pleno que o pida. Nós pedímolo así, porque ten moita máis forza que Ribeiros en Común lle mande os Sergas a reclamación que o que faga a institución apoiado por todos os grupos. Nos consideramos que así debería ser e ese outro rogo que nos temos. E vou acabando. Creemos, ademais, que ese cribado debe ser feito con PCRs. O dixen antes na exposición da nosa moción, o dixo creo que tamén Maite, que lle parecía sospeitoso eses positivos. Bueno, non me vou atrever a tanto, pero é certo que dis, a nivel coloquial todo o mundo nos pareceu estrano, iso é certo. Pero, sin entrar neso, o que sí está claro, e supoño que moitos o fixemos, botar mal de sanitarios que son amigos ou conocidos, ou médico de confianza ou enfermeira coa que tes acceso, todo o mundo dicían o mesmo. Os antíxenos son bons para detectar xa persoas, detectar se son positivos ou negativos, persoas que teñen certos síntomas e nos 5 primeiros días. Supoño que isto, igual que non lo dixeron a Ribeiros en Común, yo dirían a todo o mundo. Nos preguntamos nos Sergas, e nos gustaría, que o propio alcalde e o propio Concello, o alcalde no nome da Corporación e do Concello, faga esa pregunta, porque esa proba con antíxenos, a que se debe, nos eso o preguntamos. Creemos que é unha resposta que nos deben,
e creemos que, se por desgracia necesitamos máis cribados, que teñan en conta este apunte técnico, non é un apunte de Ribeirón Común, porque nos non temos sanitarios no grupo municipal, pero sí é un apunte que nos achegan os sanitarios e creemos que, desde logo, habría que facelo. E, ademais do cribado, outro rogo que nos queremos facer é a cuestión da vacina, non? O dixen tamén antes, temos que decir que estamos satisfeitos co ritmo de que se priorizara o asilo de Ribadavia na vacina. Creo que hai que reconocer que estivo ben, que foi prioritario, que chegaron bastante rápido as 2 doses. O que nos botamos en falta, e por iso reclamamos, é que se faga o propio no SAF. Creemos que a exposición é similar e o perigo latente sigue sendo similar no SAF ao asilo, entonces nos entendemos que, desde logo, eso non pode caer no olvido, e o mesmo ten moita máis forza que o pida esta corporación e que o pida o alcalde no nome do Concello que o faga Ribeirón Común, que é simplemente un grupo municipal. E reitero que o alcalde pregunte, a petición de que o alcalde resposta á pregunta que fixo o Partido Socialista, e o digo tamén porque me preocuparía no sentido de que a todos, eu creo que todas temos constancia de persoas que están agardando unha proba, incluso eu diría máis, persoas que nunha vivenda ou teñen un convivente cercano, unha persoa cercana que foi contaxiada e que a día de hoxe ou non lle fixeron a proba ou está esperando por ela. Co cal, a pregunta que fai o Partido Socialista quizáis ten maior importancia neste contexto. E me explico. Sería importante saber se uns poden facer probas e outros esperan na casa ou teñen que estar 15 días pechados porque non se lle vai facer proba. O cal sería grave, sería, desde o noso punto de vista, grave. E o último rogo é que Ribadavia ten aprobada unha moción, creo que fixo o PSOE, de plenos telemáticos, que me desculpar se non foi o PSOE, eu creo que sí, e desde logo consideramos que hoxe foi unha oportunidade perdida para facer un pleno telemático, tamén darlle exemplo aos nosos veciños de que aquí todos estamos abordando cuestións excepcionais. Os plenos telemáticos deberían ser, eu creo que nestas circunstancias donde hai negocios, xente que necesita traballar e ten o seu negocio pechado, deberíamos dar certo exemplo e ao mesmo tempo previr, porque calquera persoa, insisto, sempre, calquera persoa podemos ser o seguinte en contaxiarnos. Non se pode criminalizar a quen se contaxia en absoluto, o único culpable é o virus e calquer día podemos ser calquera de nós o próximo. Pecho e moitas gracias, sobre todo moito ánimo a todas as persoas afectadas e pa diante. Moi ben, moitas gracias. En primeiro lugar, dos rogos tomamos nota, simplemente unha mención sobre o tema da vacinación e da priorización de vacina do SAF. Evidentemente faremos extensiva esa petición porque nós tamén creemos que é importante, pero non debemos perder de vista que existe un plan de vacinación nacional que estipula cal é o momento no que se ten que vacinar cada colectivo. Nese sentido, dende a Xunta de Galicia esta semana se pediu e se trasladou a posibilidade ao Goberno Central de que tamén se teña en conta e que se priorice na medida posible as traballadoras da axuda no fogar en toda Galicia, e nos parece unha boa proposta, e dende logo tamén o trasladaremos dentro do Concello de Ribadavia e para o Concello de Ribadavia. En referencia á pregunta do persoal do Concello, que efectivamente foi unha pregunta que registraron por escrito onte, estamos recabando os datos dos diferentes servizos municipais para trasladarlle a resposta, que evidentemente, e como entenderá, dado que falamos de cuestións derivadas de saúde e son datos protegidos, e a trasladaremos por escrito para que poida ter toda a información unha vez que todos os servizos municipais nos confirmen, os responsables de cada servizo, pois se houve persoas nesta situación neste último mes de xaneiro. Pero unha pregunta, firmou algunha baixa, pregunto, como alcalde, firmou algunha baixa de algún personal? O alcalde non firma baixas, danas aos médicos. Sí, pero non pasa por... Efectivamente. Digo se recibiu algunha baixa.
sinceramente, as baixas non chegan á alcaldía, non é unha cuestión que chega á alcaldía. Recíbense no Departamento de Tesourería, e ali, bueno, depende, os diferentes xefes de servicios trasladan ao Departamento de Tesourería, pero xa lle digo, queremos lle dar un informe exhaustivo, creo que non estará en desacordo con eso, e lle vamos a dar un informe exhaustivo e por escrito. Simplemente me parece raro que non o saiba, nada máis. Ben, e despois, en referencia ao que me falaba da pregunta do Partido Socialista, mira, eu teño unha cousa moi clara, e o que dixen antes e o que vou repetir, porque é a miña forma de pensar e vou ser coherente co que penso. Eu creo que ningunha persona deste pleno ten que vir ao pleno a explicar se fai ou non fai unha proba médica, ou se ten ou non ten unha cita médica, ou se ten que ir facer calquer tipo de analítica ou calquer tipo de cuestión. Creo que ningún dos concelleiros deste pleno ten que dar conta ante o pleno deso, é a miña opinión. E, polo tanto, evidentemente, eu non vou a respostar esa pregunta. Xa respondeu na realidade. Volvemos a reiterar a pregunta. Vostede sí que ten que contestar a pregunta, porque vostede non é unha persoa, o dixo antes a compañeira do BNG, vostede non é unha persoa anónima, vostede é o alcalde de Ribadavia. O alcalde de Ribadavia e o teniente alcalde de Ribadavia, sin estar citados para un cribado, fixéronse ou non unha proba a que non estaban convocados. Esa é a pregunta que ten que vostede dar como cargo público. Aquí non estamos dicindo si Manuel Vázquez, si Ignacio Gómez, si Brais van al médico, tienen non sei que. Estamos dicindo si vostede fixo unha proba que non estaba citado cando os demais veciños e veciñas deste pobo están esperando por ela e cando os demais veciños e veciñas deste pobo que estaban citados remataron de facela. Vostede ten que contestar esa cuestión. E se non contesta esa cuestión, nos mañá poremos as probas e vai vostede meter en problemas a personas diante dos seus xefes. Entón, se aparte de dimitir, que vai ter que facer, porque nós o vamos a demostrar, se aparte deso vai a meter en problemas a persoas, vostede sexa valiente, sexa honrado e diga que o fixo. Non pasa nada e terá que asumir as consecuencias políticas. As personales aí non as xuzgo. É unha torpeza, en caso de que o fixera. Dende logo. Pero terá que facelo. E non nos vale que diga que non, porque non nos vamos ir daqui hasta que vostede conteste esta situación. É que só faltaría que o alcalde non conteste que non conteste a unha cuestión que se fai desde o Concello, que é unha cuestión do Concello, que é un operativo do Concello, que vostede tuvo a cara dura de poñerse na porta dese cribado, e que ahora non quere contestar a que vostede e o teniente alcalde fixeronse as probas cunha falta de respeto total aos demais. Home, non, eso é intolerable. É que non o pode consentir a corporación, é que non o pode consentir. É que hoxe mesmo no Parlamento de Galicia o seu jefe dixo con sorna, como sempre, que ningún alcalde del PP que supiera se había vacunado. Xa tarde xa saliu unha que se había vacunado. Hai máis, pero xa saliu unha. E se vai ter que ir para casa, como se foron os demais, como se foron os do Partido Socialista que se foron, que tamén está mal feito. E se foron alcalde do Partido Socialista e fai o que vostede non quere contestar, diría yo mismo. Pero vostede que clase de ética ten, entón? Vostede que é distinto aos demais? Vostede é distinto aos alcaldes que pasaron por aquí? De verdade, que nos quere decir eso? Vostede colleu e se fixo unha proba ao acabar os demais? Non, que conste nata, non. Eu estou dicindo que vostede non quere respostar. Eu estou yo preguntando, e vostede ten que respostar. Pois se non resposta, non se está respostando. Está metendo en problemas a xente. Claro. Non, si, teño máis, home, teño máis. Quero que me conteste por escrito, e sei que existe, cal era o operativo do GES con respecto ao cribado. Donde estaba cada persoa, o lugar que tiña que ocupar, que funcións tiña cada quen, e quenes eran os nomes das persoas que ocupaban cada lugar.
E non me vale con fecha de antes de onte, o quero por registro, que eu sei que o ten que haber, e se non ten que estar telemáticamente registrado, e que a fecha anterior. E iso é o que quere o Partido Socialista. Vale? Despois, sabe vostede, tampouco querrá contestar, sabe vostede que si, porque a Asociación de Montes, a cal é a dona dos terreos onde está ubicado o punto limpo que vamos a legalizar dentro de 10 meses, o sea, se pide unha subvención para legalizar dentro de 10 meses, como se fixo ca estación de autobuses, bueno, a mesma línea do Partido Popular, non? Entón, sabe vostede se a Asociación de Montes se reuniu, tuvo esa reunión, na cal ese escrito se puxo a disposición das persoas que forman parte desa directiva e se acordou que esa cesión fose para un punto limpio? Pregunto, se o sabe ou non? E se consta neste Concello ese escrito con fecha de agora, desta época, non de antes. Vale? Eso podemos contestar por escrito tamén, se quere. Bueno, pues contestarelle por escrito e darelle copia do documento tamén. Vale, do documento e da reunión do documento que aporta a asociación. Vale, perfecto. Non a firma de nadie. Non a firma de nadie, digo, ten que haber unha reunión dunha asociación que dictamina unha serie de cuestións. Vale? Ben, outro día se explicou, polo que me comentaron os compañeiros, non estou para nada de acordo, se vendeu un plan piloto de que? Se dixo de acopio de trastos. Mire, o acopio de trastos, eso para que quede claro tamén, para que a quen non o sepa, o acopio de trastos xa se facía, pero non se facía ali, vale? Se facía nun contenedor que existía no punto de carga e descarga da Renfe, que para eso era un punto de carga e descarga de acopio de material, e por eso había un convenio que ten que figurar aínda aquí, onde a Diputación poñía ali un contenedor e se facía o acopio. E as persoas podían ir a deixar ali tamén o material con toda tranquilidade, sin problema ningún. Por lo tanto, piloto, ningún. Chámelle vostede o que queira, pero piloto, como foi vendendo, ningún. Vale? Porque eso xa existía. Entón, aparte de que vendeu vostede o que non existe, e que fixo vostede unha chapuza no punto limpio, quen vai pagar a chapuza do segundo informe que hai da Diputación? Ollo, que o sepan os veciños, baixar límites de velocidade, facer unha curva extensiva e moito máis larga que hai que asumir e facela. Si, o pon o propio informe. Creo que vostede nin o coñece. Eu sí. Sí, porque senón só se pode salir en unha dirección. E dalle vostede a cabeza e non o sabía. Pois iso é o que lle pasa. Quen se vai facer? Claro, non, porque puxo cara de que non era así. Claro, se só sale na dirección que lle marcan, pero a vostede lle dixeron que non se podía facer ese sitio aí. E lle dixeron dende un principio. Home, o que pasa é que agora hai un informe collido con pinzas. Quen vai pagar todo eso? Vai non pagar o Concello? Todos esos arranxos. Pregunto, Pregunto que non vai a facer. Porque non nos vale que diga vostede que é a oposición que tenía hace 16 años así. Non, hace 16 anos aí o que guardábamos era as pedras e pouco máis, como se dixo, claro, aquí nas comisións. Lástima non estuvera eu, precisamente para que non desapareceran, como desapareceron as da Plaza Maior. Porque xa estaban aquí de mentir, Entón, ali o que había era pedras e demais, e outras chafalladas. Pero a copia de materiales de colchós, non. E de demás, non. Non. O Concello non o facía aí. Por lo tanto, a ver quen vai pagar eso. E despois, outra cuestión que hoxe me dixeron os veciños. Eu, a verdade, é que hasta tampouco, ao final, claro, pensando, isto fago como rogo, é como que se pense dentro do Concello, non desde que me decían algunhas persoas con fillos, os nenos que non son convivintes tampouco se poden xuntar. Vale? Entón, é unha cuestión de sentido común
que líbreme Dios que hubiera feito o goberno central, porque eu recordo cando dixo que para empezar a deixar a salir as persoas que as deixaban salir cos nenos ao supermercado e la que se montou, bueno, pois agora resulta que o sentido común da Xunta é que non se junten los convivientes, pero los parques y jardines y los parques de ocio siguen abiertos. Entón me decía unha nai, oye, algunha nai, pero se non baixan os nenos e se van xuntar, que pechen os parques. Non, porque ten algo de sentido o que estou a decir. Ainda que non ten sentido tamén despois, porque, por outro lado, están no colexio, pero se supón que no colexio teñen outras medidas. E aí non as teñen, porque ao final, se vamos a Veronza, se vamos aos Sardinillos, se vades a calquera outro lugar, veredes que os nenos, lóxicamente, están xogando todos xuntos. Entón, ou unha cousa ou outra, porque senón vamos a ter ao mellor un problema de que despois, eu digo como reflexión, de que despois nos digan, no, é que ainda encima o Concello non decide o que ten que facer. Porque claro, no DOGA non ven. Bueno, eu non o vin, ao mellor ven e non o vin, pero eu creo que temos que, non sei, ou porque outro día, ao mellor se pudo aproveitar no bando onde se decía que se cerraba os gimnasios e todo o demais, que é normal, pois que se podía decir que a xente tamén entendera que era mellor non facer uso desas instalacións de momento. Digo porque senón ao final son incongruencias que son complicadas de explicarlle aos veciños. Eu digo porque hoxe mo estaban preguntando e eu a verdade é que tampouco sabía que respostar. Nada máis. Sí, boas tardes, noites a todos. Simplemente unha intervención. Quero ter un recordo que conste en acta, señor secretario, do finamento de José Antonio Pugas Piñeira, que foi un profesor de moitas xeracións deste municipio, licenciado en INED, primer cinturón negro de judo da Federación Galega de Judo, funcionario da Administración General del Estado, pois que sentimos todos a gran perda del. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, Manuel, e facemos extensiva da corporación ese pesar e que lle trasladaremos, señor secretario, por favor, trasladaremos ya a familia o pesar da corporación municipal. Moitas gracias. Non sei se algún rogo ou pregunta máis. Non, pois ben, esgotada a orde do día e agradecendo a todos e a todas o seu traballo, levantamos a sesión.